Went to hell and met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked life's a curse you can't explain. Pick up my feet, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Buenas tardes, aí está. Escoitan, non? Si, eu creo que si, se non se escoitan que se jodan. Aí está. Déxame poñer... ¿Qué? Sí, como que no, me cago en Dios. Xa empezan os problemas. A ver. No, debería de escoitarse o Discord. No, debería de escoitarse o Discord. No, debería de escoitarse o Discord. Audio de escritorio. A ver, vamos ao Invitus. Audio de escritorio. A ver, vamos ao Invitus. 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 Se escoitan os outros moi baixos. A ver, escoitan os outros moi baixos. A ver, escoitan os outros moi baixos. A ver, escoitan os... A mí escoita se me ven, entenda. Vamos ao xogo. Vamos ao xogo e a ver como se escoita no xogo. Vamos ao xogo e a ver como se escoita no xogo. Vamos ao xogo e a ver como se invitar, invitar e invitar. E a Lucía de la que pintar. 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 Moleta some. Hola moleta. Moleta some. Hola moleta some. Hola porque fai con Madrid. Delega. Vale, vou-me silenciar en Discord, entendo. Vou-me silenciar en Discord, entendo. Vou-me silenciar en Discord, vou-me silenciar en Discord. Antonio, espera. Antonio, espera. Hai non rima a boca. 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 Mira que cara de parvo. Mira que cara de parvo. Mira que cara de parvo. A nós non se escoita, non. A nós non se escoita. Hola, boas. Está acertando. Hola, boas. Está acertando. Pero non escoitanme ben ou non? Joder, que estou... Vou cerrar o xogo e volver a abrir. A ver. Non sei por que non se me escoita, señores. A ver. Cerro o xogo. Vale, creo que xa sei cal é o problema. O problema é que eu son subnormal. Ahora. Ahora escoitaseme ben. Ahora non se me pode escoitar doble.
Perfecto, ahora vou nos invitar. Enojeonllos. Invitar a partida, invitar a partida e invitar a partida. Sí, xa está, señores, era fallo meu. Vale, ahora escoitasme ben, non, Brais? Escoitasme polo xogo. Davis. Cago en Dios. Audio. Comparte Ahora- lo que estás configurando. Audio. Fala. Ahora sí, ahora escoitadme. Ahora. Esto é un Cristo, me cago en Dios. Empezou a película así para acabar de traballar. Espera, que teño que invitar a Lucía. Sí, vamos, invita aí. Dios, que ganas teño de viciar como un hijo de puta. David, si tomas muesli. ¿Qué? Que pasa? Si tomas muesli. Casi me atrasando, tío. Teño tomado, pero non me mola moito. Non ci muela, un muesli. Hola, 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 hola. No. Hola. O sea, non é que eu Estoy non... tomando un con chocolate. Está buenísimo, Con cocholate. Con chocolate. Empezamos allí. No, a ver, gústame, pero sin máis. O que máis me gusta ahora son os yogures de proteínas do Mercadona. Eso é maravilla. Os de coco. Os de coco, probáchelo. Outro día, Buh. Non todo día. Vamos allá. ¡Mira, vino! Apartade. Entra rodando. Xa empeza. A ver, Cuidado. A ver, abimmawe, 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 abim. The jungle, the magic, ya. Yogur con muesli e fruta de chocolate. ¡Pablo! ¡Una impresora 3D! Imprime os collóns aquí. Espera que me quito. Veña, ayúdame, David. A ver. Esto. Va, objetivo que... Ay, no hay 2 sin 3. No hay 2 sin 3. Abimmawe, abimmawe. Ahora no. Cuidado. No, espera. Espera, por ahí, cabeza de manzaneda. Aquí, así. Cuidado con partida. Eso es. Estou pechando, non vexo. Abre a Colombo. Empuja. Espera, teño que soltar. Uf. Me cago Uy. en tu- Metan. Non Dinde, está dinde. en couso da venta, Que, sí, que, no? o carrito xa veu pa aquí. Ah, pues me Ahí está. sirve. o carro xa veu pa aquí, o cabrón de Davis que nunca o move, como si viñera solo. Davis, mandeiche un vídeo do Rainbow por Instagram. Mira, Mira, Miro despois. míralos. non os Como imprimas sea, que non se cuidado, ven. Cuidado. Cibran, biches o que dice... Traigo carro. Venga, axuda. ¿Qué han dicho de ¿qué los pasó? meus huevos? Perdón. Al palo, ¿eh? No dije nada. A ver, Cibran. vamos a... No te cachis de puta voz. ¿Cómo cojones, cara? Tío, también quero. Hai un ollo aí, por si. Podes deixar de pejarlo, por favor. ¿Dónde está hoy? A ver. Aí dentro. Bueno, igual cambia. Ollo marcha, ollo... Cambia. ¡Carallo! Ya non é ollo, É ollo do... Traigo as cousas. Eso non é un ollo, fillos de puta. A tomar por el culo, a esconderte. Eso non é un ollo, cabrón. É ollo... É ollo do cu. Cállate ahí. Sí que ven. Y den por... Non fai nada, é a mi hijo... ¡Ah! Sí que fai. Os huevos non fai. Hostia puta. É o do láser, creo. No, este é o que che aplasta, no? Davis, ese grito tan varonil que acabas de soltar, que foi? Eso non me teñes en cuenta. Ahora sí que me Os rapaces. Despois, hola, boas tardes. Hola, boas tardes. Digo, ¿Dónde está o carrito? Despois... aparqué y no me volí, porque iba a reventar todo.
Hostia, esta que me echas de gratis, ¿qué? Hijo de la gran puta, ¿qué hostia es? Un cajallón. ¡Para! ¿Dónde está o carrito? No aparcaba, Máis ali, para atrás, ten que estar. Meu, pero por que botas tanto para atrás? Porque pensei que viña o bicho. Bo. Madre mía, Cibrán. Pouco máis de lévalo para a túa casa, amigo. Pero por que non levades o carro con vos? E da miza saírome uns vídeos en todo o repo de xente metendo os seus compañeiros nun armario e poñendo música. E logo esquivando a bala dos cascanoces. Sabe xa vender, xa queredes vender. Xa vendeu. Vendeu no que traballo vai dar. Os vídeos así pasadios por Discord, joder, porque o Instagram non o vexo casi. Os mensajes privados e así. Vou baixar esta luz un pouquiño. Espera. Así. ¡No! Eu son gilipollas. Non haberá sitio para baixar a puta luz. Ah, polo da E, non? Polo bugazo ese. Davis. Falta Davis. Davis está- Morreu fijo, tío. É que morreu fijísimo. Non moi mal, Lo sinto moito de Power, solo xogamos entre nós. Pero se queres Vai podes ben. venir ao Discord. No Discord, se algún día xogamos con xente, pillarémola de aí. Ti daste conta de que non sobrevives ningunha ronda? Sei, non. Eu son un inútil neste xogo. Davis. Estou Hai morto. un bicho, Xa o sei. A mí non me veo. E pasou. Ven pa aquí. Se te pos detrás da zoa de entrega e ven o cazador e se che dispara non che fai nada porque estás cuberto. Fixo onte cun amigo e empezamos a insultarlle. Comendo. Non ves que é piola, como morreu fijo. A que morreu 100%. Vamos, teño máis claro eu. La muerte de Davis no es una interpretación, es una Sí, realidad mira. al 100%. Abres o mapa, todo o mundo está pues, a 10 metros da salida. Davis se pasou o mapa 10 veces e morreu. Merce estaba... O sea, pasou un monstro por diante dela. Por eso. Buenas, el rei. O inútil deste xogo é dos máis... É dos máis non mintes, eh? Non teño remedio, non. Mi mamerza está lle arriesgando, eh? ¡Qué feísimo este hijo de puta! Hiciste Frida. En los geonllos. Non sei como se librou, é que non me jodas. Aí van. Deixadme pasar. Corre. No apartas, no apartas. Aí está, estou vivo. ¡Ole! Moitas gracias. Quen contaba, Non sei como te libraches deso, Merce. Non sei como te libraches É unha deso. locura. Rosoume unha pesuña. Xa están chorando no chat porque non leo ben. Teño que descargar a miña ira contra el gen. A ver, meu, saben o que ven. ¡Hostia! Camper. Vamos a comprar movidas, tío. ¡Para! A ver, meu, pero deixadme por lo menos moverme, hijos de puta. Eu é para que vos calmedes. Eu cumpliría. En el nombre del Padre, del Hijo, Unha destas. del Espíritu Santo. ¡Amén! Sodes uns cabróns, todos vos. Unha desta. Outra Estou buscando a destas. mierda esta. Ala, vai. A ver, podemos ter un poquinho de seriedade, por favor. No, olvídate. Veña, va. Moitas Tremendo gracias. bate. Cuidado. El bate en la batalla de cuando estáis todos muertos es el arma más tocha. David, canta vida tes? Eu, 26. Sí. Por? Vale, atende, ven aquí. ¿Cómo estás? Colle unha destas e entra pa nave. Na compres. Mantena, na soltes. Pero colle unha grande, hijo de puta, non te curo só 25. ¿Pero dónde está la tienda secreta esta? Por el culo te la hinco. ¿Dónde? Bueno. Tiro para Ya atrás. estamos.
Aquí en bueno, en Vale, tú. É que lle dou a como un loco. Ti quédate aí hasta que compremos. En plan, hasta que salamos da tienda e todo. Ti queda aí con el son alto. O sea, teño que ter o dedo no ratón. E se me cansa o dedo? Pois está máis polo cu, a min que você me dice. A ver, non vou estar esperando no camión. Merce, estás aí? Tou, estades? Vamos. Ah, cabrona. Pois a comprarla. E a tienda secreta, onde carai está? É É que non sei como se quita eso. Aí está, todo no camión. Non te dixo, non? Non hai nada de 3K, non? Ok. Vale, vamos. Vamos. Dale sin parar, David, dale sin parar. Ay. 76. Vamos, funcionou. Ole! A tomar polo cu. Xa non se compra máis vida. Nada, a forrar, que mamá se Colled aí pepa. estamina, colled aí estamina. Ah, estamina. Aí vamos. Quien fuera... Bof, quien fuera Tecla. Qué cabrón. Vamos A ver, allá. estamina. Espera, Davis, facemos unha cousa, mira, ven. ¿Qué? Bueno, espera, ven. Que pasa? ¿Qué fue eso? ¿Qué pasó? Que pasa? No, colle o carro, ven, colle o carro. Por que non quero a chave? Collo o carro. Pero roubei, Sí, colle tío o carro, ven. No. Lugar de Iba a coller, iba a pulsar chestito, non me fixo gracia. ¿A dónde vou? Mira, anda pa diante ahora. ¿Qué es eso? Para, hay que moverla. Mira cómo se llamaba puta boca, tío. Tienes que poner a do afiador, tío. A do afiador. Buah. Mira, Merce. Poño. Pero mira, espera, que me poño e miras tú como é. Vale. Buah, chaval, se chegan a poñer os de aquí os de donde vivimos nós, Cibrán. Compro, ¿cómo era? Parecido, compramos todo tipo de chatara. Chatara, todo tipo de chatara. Lavadora, microondas. A ver. O afiador. Tengo que acercar máis ao micro. O que chupille todo. Non se escoita, no. Faltanme 100 solo xa. Tedes que facer o outro. A ver, espera. Coño. Mira, o Cibrán o Bryce vai explotar. Ai, A ver. puta madre. É que increíble a boca, tío. É unha boca. Atender. Non me cago. Atender. A ver. Espera. El TikTok que te mandé tal cual. Ah, sí, ese vino. Sí que vi, es muy gracioso. Mira. Con Non me cuidado. escoita. No. En serio. O que se escoitaba ben era o de Merce. O de... Non me calle móvil, tío. Ai. Ahora. O afiador. Mira como abre a puta boca, tío. Parece que se vai a notar. Mima. E mentre tanto, Brais se pagou unha cuota. O Brais non lle gusta jarana, só lle gusta traballar. Que vives un pouco, meu, me estás amargado. É que vos non facedes nada, macho. Somos 5 personas, estou aquí carreleando. Aí. Que levo o carro, levo eu. David, que alguén cante o Linguaguli. Linganguli. Cal é ese? Que é eso? Bim, bim, bili. Y bim, bim, bili.
Que susto me deu o carro, joder, dixésemos pegado a espalda. Perdón, perdón. Tremenda corona, Enchufa, enchufa, enchufa. Teño máis movidas. Vale. Aquí dentro. Chao. Voy a abrir a porta que está esto. Cuidado. Vale, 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 vale. Que lo? Un cafeño con leite? A onde vas co carro? No, den o puto pato, tío. Un segundo. Merda, pinche no cabezón que tes. Joder, sígueme a min. Voy dar un portazo. Te quiero para toda la Ey, vida. e se o metemos aí dentro? ¡Moncha, corre! O cocón. Un amor. ¡Ah! ¡Outra vez! ¿Cómo se...? Esta no ataca. Taca, taca. Pero si falo. Puto pato. Ven ahí. Ven ahí, ven ahí. Está na outra habitación. Oh, está ahí, está ahí. Entonces. Anda a xaneira. Eso non era outra habitación, que era a miña, cabros. Ey, Cibran. Cuidado. E si fajo o gumón aquí? Ah, espera, Aquí, facémolo como aquí. coller. Ah, mira, aí o mono. Vinde aquí. Necesito unha escalera humana. A ver. A ver, ven. E estos jarros podense coller tamén. Sigan viendo. Onde está o carro? Mi Aquí atrás. carro. Davis, a miña abuela deulle un infarto. A miña abuela deulle un infarto con ese grito. Cos meus. Esto de aquí. Cuidado. O carro. Aí va, aí va, aí va, aí va. Que pasa? Falo raro? Todos preguntan polo... ¡No! Ti eres parvo, Cibra. É que eres puto parvo. É que había che Yo, que dar de sí, hostias. é que- Había che que dar de hostias hasta sacarche a sangre, meu. Tomado carro. Cajo en Dios, tanto carro, nadie o colle. O próximo que volvo a preguntar polo carro, non collelo... Verbo. Dilo, tata. É o carro? Un anel. Un anillo. Un anillo. ¿Dónde está? Ay. Davis, dime que... Din aquí, Davis, dime que Merce está en directo, que ese pou ten que ser brutal. No, no, esto... Dios, casi me rompes o plato. Máquina Bajas ha soltado un Prime. Gracias, Máquina Bajas, por ese Prime. Moitas gracias. Gracias. No, pero non lle din, joder, apartei. É verdad, é certo. Certo é. Mira, darlle vou... Coitos. Vou dar... Aquí, oye, estás deixando cousas atrás e vou vos, non sei. Sí, claro, como hai pouco diñeiro, como temos pouco. Ole, é isto? Caca pardora e arla virgen. Os cartos non dan a felicidade, Brais. Os cartos non dan a felicidade. Brais, pero dillo a Merce, que é o que está dicindo, está deixando cousas atrás. Aquí, rapaces, aquí está a entrega. A ver, Vale. rapaces. Ven Lucía co carro detrás. Oh. No, Davis, tú leva o carro, non vai a ser, como está a punto de entregar ao lado. Canto ten o de cartos o carro? 31.000. Temos que facer 10.000 solo. Vamos sobradas. Vale. Las mujeres ya no lloran, las mujeres facturan. Tiene. Hombre. Claro. Me suena. Xa está. ¿Sabides que esa canción vai por Piqué? Cuidado, Sí. Por qué? No, que va? Non, en serio? Non mo creía. O millón aquí va por Piqué picouse. Non sabías? Bueno, non tiña nin idea. Cuidado, ahora se vienen cositas. Merda. Non vexo. Cando roubei Montul? Morreu Alfie xa. No. No. Bueno. Merce, estás viva? Sí, está aquí. Eu sí, coño, non me ves. Vamos. Vai vir a calavera ou o cocón, eu creo. O pato. Cuidado que está o cocón. Pato. Está o cocona. Mima. Puto pato de mierda, hijo de puta. Marcha de aquí.
María matou só. Que feo eres, macho. Poñer máis cerca, vouche poñer máis cerca. Estes morreron, Os dous. Vai collelos. Sí, hombre. Ven detrás o cocón. ¡Ahí va, otro! No hay dos sin tres. Ni meténdome no armario, tío. É que eso foi o que fixen eu, tío. Reventou igual. Tendes que salir do armario, porque iso non vai por vos. Eu quería saber se cantaba mellor que os que piden €1 por cantar nos semáforos. Can dixo eso? Preguntaron se ti cantabas, porque eu creo que se está Eu confundindo. A canción de canjear os puntos é un audio que está aí jardado. Eu canto que nin dios, Se me chamo o panorama. Está faltado ao Celta no título. Como se chamaba o monstro ese? Ti sabes, lo dixéchelo antes. A cocona. Creo que dixen mal. Es... Entonces, ¿por qué te ríes? Existe Porque me fan Frida. moitísima En gracia los o Cocona. geonllos. O do cocona inventei no eu, Claro. Ah, pensé que era Pero así. escoitáralo cando dixen antes, pensei que non escoitaras. Claro, escoitei cocona, dixen cocona. Bueno, Rubí. ¡Vamos! Este tamén velo. Da igual, Ten que pasaporte, que ten co pasaporte. o truco da vida podemos nos recuperar na seguinte ronda, home. Claro, pero que faltan Cibran e... Vamos a por eles. No, Hostia, no, por que- está morta. Por que non sonou alerta? Calata. Ha canjeado escoitar o Cibran cantar, eu non o escoitei. Vos escoitache delo alerta? No. Olio! Non, eu non teño... Bueno, eu teño directo, pero teño muteado, claro. Claro, Teño claro. no segundo monitor. Sonou, sí, pois non me enterei de nada. Vai, xa sabedes como Toma, son. Había que coller. Esta para cando marchemos, David, mete unha de cada. Colledeas e tedelas na man. Colle de vida para cando marchemos. Eu teño 1%, así que... Ah, para meter, que llame. É mellor Claro, que sempre sabe ten. falte me cago. Ah, me arre, me falte Cristo. Veña, a comprar movida. Falte Cristo, di. Toma, sartenazo. Escoita, Brais, unha pregunta que te quería facer. Un momentiño, se me deixades levantarme. Eu con esta sartén e ti con tremenda cara de ovo frito, ven aquí, hijo de puta. E dame a mí. E reventé, daños colaterales, xa dixo Bush. De locos. E morremos ti máis eu. Con estos huevos Home. de vos, Estaba mirando a tienda de chill e toma. Home. E Lucía? Está escondida ali no camión, normal. Ah, vale. Con vos. Pero téñeme que revivir antes de marchar, non podemos Tens que curar. haber un sitio secreto, Por 300 langostinos o Cibran me pode cantar unha parte da letra do himno de centenar do Celta. Eu xente tirar do techo, pero ten que salir unha zona como para agarrar. E a mí non me sale en ningún lado. O único que hai de Cibran cantar é o audio que está aí. X cuota, quizás. Pois non che sei nada, verdad? Lucía debe estar flipando. Si, somos uns personajes. Se lle dades o botón para revivir, cabróns. A ver, vamos a comprar algo para revivir a este. Que non fai falta comprar, dalle o botón. Mira, algo de estamina, por exemplo. Estamina comprei eu dúas. Ah, vale, xa comprei estamina. Pero compra, que total sobran os cartos. E a vida en verdad non hai que comprar, porque a metimos Mira, na nave forza. así. Hai que Forza para comprarlo. Lucía, que lle No, foi ben. porque si colles cae e hai un bug. Pero eles que morreron van salir a tope. No, sí, o sea, morrer aquí da igual. Morrer aquí da igual. Claro, pero... Vale. Non fai falta comprar para revivir, coño. Claro. Mira, Que sí que fai falta, xa cho dixen. Mira, mata a Cibran aí. ¡No! ¡No! Casi compramos a sartén sin querer. cuidado, Comprade habilidade. Que é o que máis cunde, joder. Cristales que non sei para que sirven, para xente fan falta. É para subirlle o nivel. Vaya canastón, non? Flipas, o primo de Kobe. Sí, hombre. ¡Eh! Que pasa?
¡Me! ¿Cómo subimos? Subimos. Oye, ¿puedes parar? Mira cómo mola, Ai, mira collera. la palabra. Ai, collera. Ven aquí, ponte aquí. Ponte Colle aquí. da. Poñedevos No, bola, colle da poñedevos no bola, suelo. tiro vos. Eu teño unha idea. Claro. A mí gustame eso. Mira. Granada aquí e que saltemos para arriba. No, unha polla, unha polla. Casi entra. Mira, ahora inténtalo. No. Ahora O quieres inténtalo. saltar, Davis. o quieres saltar Davis, a intenta. morte. Ah, Yo Davis cabeza é de este, él. no. Morreu Davis. Sí, Mira, morreu, Davis. si no me tiene Ahora que estás ser. morrendo a posta. Ahora estás nos vendo, mira. Pon aí a cabeza. Puxera. Ves como non deixa, Davis? Vale, Ves? vale. Cantas veces yo teño que decir? Tonto. Verte? Eu, ¿qué pasa? Ojalá aplaudirse na cara, David. Eu vou para. Como así? Cólleme. Sí. Ui. No, hai que Non podo tirar, coller. tío. No, tense que... Pegademe un sartenazo, por favor. Sí, claro. Que dis? No, Home. pero poñedevos... poñedevos... No, que Sí, coño. Que é iso que pido dúas veces. Que rápido ven. Vinde aquí un momento. Eso non é un Ai, vai, sartenazo. chaval, eso me sirve tamén. Ai, merda. No, tente que deitar, tente que deitar. Ah, mira. Así, así. ¿Cómo es así, no? Ahora. E ahora como te... Aí, salta. Ui, Vas pa aquí. que... Casi. Casi. Peta, no, hai como un... Mima, conseguí uno. ¿Qué hay, Cibran? Que hai? Me va a flipar, tío, que auténtica chulada. É unha puta merda. Cólleme. Hijo de puta. Hijo de puta. Gilipollas. Cabronazo, tío. Viva Galicia, Cona. Cuidado! A ver. Cuidado. Es que es retrasado. Cabrón, Es ay, un no, normal. ay, no, Un hijo de puta, Colle a granada e lanza polo burato onde estades todos mirando para arriba. É un cabronazo. Eso aprendeu no Rainbow. É un hijo de puta. Que non hai nada, non? Onde estás, Cibran? Aquí arriba, unha puta merda. Mira, sale esta granada todo o tempo. Bo intento, cabrón. É cesteín, Quen é o máis vello? Unha destas que é o que nos dá para revivir a xente. Quen é o máis vello en anos e o máis longevo? É o mismo, non? Onde está a outra coisa? Sí. Non sei, estaría entre ti e Fa, Cibran. fa, fai preguntas moi raras o de Iago este. A seguinte pregunta rara un baneo. Non sei. Falta unha cabeza. Aquí, coño. Eu teño 2 anos e medio. Eu Ahí está. 3, me digo un pouco antes. Como teño que meter unha granada, Davis? Sí, Si sei. estás comprando algo, eso non vale. Arrancamos, empezamos a xogar esta puta merda. Go. Ala, xa estamos Claro, tóxicos. picouse porque non veo a tienda secte. Foi unha puta merda, Aí, spameado Cámara e... de Cibran, que... Dade... Pero non había nada. Non lle diches aí. Non, 100 de vida. aí estou. Eu tamén. Aí estou. Eta- Eu vou me meter unha destas. Tamén funcionará con isto? Non creo. Ole, quen se estaba? Mira. Méteteme aquí dentro. Ei, Que pasa? non sei unha plata de baloncesto agora, non? Pasimita, por las Por puertas. la puerta de Alcalá. Es que si me evito a que non quero Exime, págalle a pensión no futuro. O que podíase comprar era un dicionario, mijo. Ala vai, faltar tanto guapo. Que va, eu tamén, eu tampouco sei ler. Metemos isto. Eu metime hasta mina xa. Pero non é estamina. Tú tes. Isto é forza. Isto para ti. Eu métome, meto. Ah, pois sí, que mete Lucía que está mamada do gimnasio. Pólvora! Ui! É broma, coño, a xente oféndese por nada, joder. Para, que hai movidas. Para. Macaco aí arriba. Mira, cara, macaco. Sacamos o porte, que vai molestar aquí. Cibran, estarme saturando. Dame ganas de meterse unha hostia ou un pé na boca. Quen me quitou o carto? Esperade, vou quitar... Eu quen iba a ser? Se lle dá, man. Mirad aquí o gay. Moitas gracias por ese Prime. Vale, non marcho, non. El rei koala. Teirei Koala ha Aquí arriba hai soltado un máis Prime. cousas. Axudádeme, Pero señor. pasan de min. E David, como é un hijo de la gran puta. Cibran, o que teño ahora vale máis que todo o que metese no carrito hasta ahora. Axúdoche.
Tiene fuerza. Sí, sí. Más. Está. Ahí. Espera, espera. Hola! Uf. Tranquilo, tranquilo. Vámonos a levar para a zona de extracción, que estaba ao lado, mellor. Vale. Que no carrito é... Cuidado. Cuidado, Oye, está todo a Igual miña lo puedo frente. levar. Igual lo puedo levar. Aquí hai cousas. Onde estás, Tibran? Estamos ao lado. Aquí. Mira, collede cousas aquí, porfa. Aquí a dereita, bien. Aquí. Ven. Deixo contra o fondo. Aí está, perfecto. Pero don... ¡Hostias! Como os vistes aí? O carro. Ai, vai. Vos, mira, espera, si me tiro para arriba. Cuidado. Cuidado co teu cabezón. Me Cago cago no en Dios que me sandioso. fundou. Como que me cago tan sandíos? Tirache o portátil. Non é o portátil, gilipollas, é outra cousa, Brais. Pero aí veo co Hostia, portátil e dixe terrible. unha hostia. Ah, eso Vale. dixe, claro. Esto é cine. Quitar a porta. Como que me río? Si Que fuera- non, coño. A ver, Brais, ven aquí. Oye, Non quero. Brais, ven aquí. Querela, ¿dónde levas a porta? Montámosla outra vez, o que queres? Ya va. 5. Que é iso? Ese eruto tan musical. Ai, que... Cibran, queres deixar a porta? Que me estorba, Podesme hostia! cantar Brais. Osuna. Sí, espera, que teño una cola de DJ. Brais, ven aquí. De aquí? No. Ponte aquí. Oye, oye. Hay movida ahí, has cambiado mi vida. Me has hecho placeres que no. ¿Qué? Saca. Debe estar quedando sin batería. Cuidado, salvámonos. ¿Dónde estás? Eu aquí agachado, vai ser un calefactor destes. Salvámonos. Marchou. Chegou a chochona. Mamma mía, canto cariño hai. Aquí hai amor para todos. Ven, ven. Está aí. Ah, no. ¿Sí? Pero este é sordo, joder. Señores, vamos a entregar esto que xa está para entregar. Hai un langostino, ven. Hai un langostino. O vomitón, Deixadme. Oye, tranquilo, o langostino. Celo. Dígame que xa me parto. Aí vos ven. Puta madre. Agora, esta non é, Que ven aí? A dos cuchillos nas maus. Esa podes falar, esa non che escoito. A única que escoita cara entón. O cego ou que? Si, o cego escoito, esta non. Esta se che ve, jódete. Boa, se está forte o vicio o repo. Sí, esto é maravilla. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Que susto me metiches, fillo de puta. Discúlpame. Discúlpame. Outro na entrada. Chiquito. Cal é a entrada? Como fas para sentarte así? Na Q. Na Q. E pa que é a Q? Non sei. A ver, dalle Q. A ver, dalle Q. Mira. Dalle Q. Sí, non fajas sí. que te queres que facer isto. No, dalle tío, que non sabía. A ver como... Ese é a Q. E que diferencia hai con te sentarse? Oh, levanta É máis pequeniño. Oh, como a min. Mira. Hola. Hostia, un sótano, vamos. Que hai aí? Que é isto? 11.000 pavos, amigo. Collo. Espera, Brian, non Un metas pavo, eso. Non metas eso, que eso é redondo e non vai coller isto. Daste conta como se explica, como a un libro aberto. Non metas eso, porque senón eso non vai. No.
Acabo de decir que me explico como un libro aberto. Acabo de decir eso. Hijo de puta. Justo a expresión de Cibran. ¿Daste cuenta cómo se explica? Como un libro aberto. Está aí. Abimmawe, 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 abimmawe. ¡Ay! ¡Au! Hostia, perdón. Aí. Hai dous bichos aí, E que pasa se rompen todas as cousas do mapa e non chegamos á cuota? Ah, non é a cabeza. Supoño que respawnearán, entendo. Hai que intentar meter isto no carrito, que é moi tocho. Sí. Lucía, que ten forza. Teño Lucía, fuerza, teño fuerza. Bon, levo carrito ou collo directamente? Se podes... Traio o carrito, espera. Sí, trae no mellor. Eso está atorado, Hostia, está entrelao. Non se move, Espera, espera. Levantade, levantade. Cibri, no pon eso quitando eso, no eso por eso. Ahora. Aí, aí. Está, Pon eso quitando eso, no eso por eso. Que? está, non? Ah, o que dixen. Está aquí a colegota e saquémoslo esto de aquí, por favor, ya, antes de que veña, que nos rompa as cousas. Eso, tirade. Vou pichar a porta. Espera, no! Que aí hai algo valioso. A ver se o dou collido. Mais? Mira aquí un jarrón pequeniño. Ah, vale. Estos valen que nin dios. É do que lle espetei na cara a Bryce. Ah, unha corona. Non sei, Cibran, pero gustoume moito esa expresión, explícase como un libro aberto. Mira, aquí hai máis cousas cousas. aquí, sí. Colle tú aí. Abimmawe, abimmawe. Awimmawe, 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 awimmawe. Mira, aquí hai máis cousas. Mira un diamante. Detrás tú, Merce Coco. Diamantes son eu. O carro detrás, vale. Eso yo sabía de aí. ¡Ey! Perdón, Estou poucho. perdón. Perdón. Canto valía? Non pasa nada. 2.000, casi 3.000. Cajo en Dios. Aí está. Veña, vamos. Onde? Pa diante, non? Davis, eres poesía. Collestes as nosas cabeciñas? Sí, tá no carrito. Baixaste, que o que fixeste? No, pa aquí, pa diante. Creo que non. Ah, non sei se é pa diante. Hostia, Creo que que sí, hai, ¿no? hai escaleiras para arriba e para baixo, Sí, pero abaixo non daba a ningún lado, me parece. Aquí non hai nada. Vou baixar, a Para ver. arriba. Arriba non hai nada tampouco, creo, Ah, non. Ah, por aí non, por aquí. Abaixo dá algo rarísimo. No, abaixo non había salida, Que é isto, señores? Non é azul. Como se ve no mapa? É un laboratorio. El laboratorio de Dexter. Joder, tío, ainda non me sei os controles. Awimmawe, Está awimmawe. aquí, no. Xuraría que se ve. Pero por aí, por onde viñamos, non? A ver. En tabulador ves o Un mapa. hormiguero ou algo así. Hai que ir donde está a loca. Pero que ven por aí? Como un oso. Vin de reto por aquí. Unha bombona. ¡Me! Eu sigo, te Merce, non vexo un cara. Por aquí reto. Sí, porque... ¡Ah! Hai un xarrón dos caros aquí. Joder, tamén. É todo moi delicado, Voulles axudar. Faite pequeno e que te metan aí. Que me metan donde? Buenas. Claro, pero... Uf. Axúdoche, Merce. Ui. É que estaba a caixa moi ancha. Arriba. Pero cara, onde está? Cara aquí ao final? Sí, ¿no? todo ao fondo, reto. Ah, sí. Awimmawe, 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 awimmawe.
Se lees os mensajes cada ano bisiestos, pois pasa o que pasa. Let's go. Ahora marchamos. Teñen que vir os nosos amiguitos, non? Sí. A ver en que protestan, porque este é o único que saben a protestar. Sí, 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 sí. Vamos. A ver, Sí. vamos. Sí, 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 sí. Non tens por que levar o carro, creo, Pero bueno. Ah, eu por mí sí, Estamos levando a vos. eu por mí levo. ¡Hostia! Estamos onde vida, apártate, apártate. Por que é un aire inmortal? Que cojones? Aparta! Isso é de vomitar. Vomitei. Vomitei, vomitei. Vomitei. Vomitei, vomitei. Vomitim. Vomitim. Vomitei. Davis, porque te vou vomitar. Deme mamada en la barriga. Mamá, barriga. Dame Dalsi, por favor. Toma, Un poquillo de Dalsi. toma, Dalsi. Ah, dame un Dalsi. Está na porta, Ben. Isto é maravilloso. Eu marcho. E morrerei, tío. E se lle vomito esta, que pasa? Podes probar, pero igual te reventa viva. Vomito ya mamá. Ah, no, mire, eso Onde foi? ¿Qué foi eso? Ah, vale, que se me quitó a merda esta. Justo la virgen. Cajei por mí moitísimo, que barbaridade. Cuidado, Ele chegou hasta pantalón, ahora me vai. Hasta pantalón, chegou máis do tobillo, amigo. Me cago, tío. Chegou má merda do tobillo. Mima, caguei por mí. E Brais? O do Dalsi foi épico, Brais está aquí, esperando, estará co móvil sentado. Lucía morreu 100%, porque a vin escachar eu a E pobre. Cibran? Que apure. Bran está aí, está aí! Que apure. Cibran, corre, que Davis é un cabrón. Atención. Corre. Cibran! Esperade, vos de puta! Que non dou corrido, que non teño estamina! Venga, chagarro. Ven aí, Lucía, 9. Está mí. Ah, pobriña. Ai, de Dios, de Dios. Ai, de Dios, de Dios. Que suerte, tío. Non lle chegaron as cuchillas debaixo da cama na esquina. Ai, Dios mío. A comprar. Que puta risas. Davis, iso corrodoume unha historia que me pasou a min. O de cajarse. Espera, vamos a ver se ela aparece outra vez. O do Dalsi. Vaya gallo. Oh. Tengo que beber auga. Moito falar. Estarme pedindo moito. Hijo de puta. Hijo de puta. Hijo de puta. Este é como vídeo de neno. Soy un hijo de puta. Hijo de Soy un puta. psicópata. Copata. ¿Ahora qué? ¿Ahora qué? ¿Ahora quién se ríe? ¿Ahora quién se ríe? Esto que é? Esto que é? Mira como corre. Eu collería unha destas. Bueno, podemos... Mira, quero vos dicir unha cousa. Mira. Mírame. Eu vou coller habilidades. Mírame, Davis. Espera, espera, espera. Eu collería outra... Que te miro? Mira. Como non Espera, pega joder. os antenazos? No, Speed Sprint no. Este tampouco. Pero é que... Ui. Que é? Puto Brais de merda. Oye, podedes parar, meu. Quero Este falar. sí. Quero falar. A ver, mírate. Pedindo turno, como no cole. Mira vos. Cago en Dios. Cortouse. Non sei. Non se escoitou unha polla. Non tanto. Satura. Cago na rapa da virgen, ó. A casa de Dron. Ten un carracho na calle. É un Merda. carracho na punta. Sa...
Eu era pequeno e dormía nunha litera e tiña ganas de vomitar e entro na miña nai dicindo que pasa e vou e vomita a miña nai pero baja e eu non chego e vomitei dende a cama. Tes un de 2 aí, Tes aí un de 2. No, que me chega, que teño 95. Si, avaricia, alguén necesita vida. Yo he venido a hablar de mi libro. Eu non, teño 100. Toma. A primeira partida que acabo con 100 de vida. Primeira e última. Necesitas vida. Bug. Eu necesito vida, Toma, Estou a toma. tope. Foi Davis. Fun eu, obviamente. Tío, soltei. Ahora, eu teño xa. Colledes as movidas. Falta Sobre. xente por coller, eu collín, Eu Eu tamén. tamén collín. Por vou coller Colledes outro. movidas. No, espera, deixe coller todo o mundo. Non sei falar. Eu que quero. Collede, o que habilidade, collede eso. Que é isto? Ora que habilidades. Cuidado, son máis rápidos de volta. Hai 2 diamantes. Asusteiche, carallo, saliu... É unha puta merda, tío. Joder, sempre me equivoco. Fala ben, hostia, que non costa un carallo. La borro. Merce, trae o carrito. Ole. Levámoslo xa para a sala de Sí. entrega. Que este é moi incómodo. Podías axudar, cabrón, en vez de estar mirando. Sí, home. No, que despois rampa me E ver. agora vou te asustar para que se che cae. Lástima. Isto é España. Aí está. 2 traballando e 5 mirando. Perfecto. Buah, hasta quedou de pé, que barbaridade. Cuidado, Deixo un anillo aí nos... Me cago na puta. Champions. Que hai un anillo aí na We entrada. are the champions. O calvo! Que calvo. O que te colle, o cabezón. Morreu Merce. No, non morrí, pero... Dome unha hostia guapa. Canto estás de vida? 51. Todo vos dar, Douche un poquinho. Toma. Eu tamén, toma. Ese que hai que facer? Non miralo. David, me saliste en TikTok y ahora me he viciado. Aunque no hable gallego. Me cago, me cago. Moitas gracias, Silvia. Qué calidad, Dios mío. ¡No! ¿Qué fa isto? Esta puta merda que ten cabeza de collóns, joder. Ten a cabeza como se foran dos collóns. Morreu! Morreu, matou no vello. É o meu salvador. Ven para aquí, ven para aquí. A ver, co cabezón que tiña era difícil non darlle, Creo que morreu, Por estar mirando pa ti, meu, por estar mirando pa ti. E Merce? Axúdache. O cabezón, sabes o cabezón que este que volaba? Que che fai flotar? Matou no vello dun disparo. Salvoume a min o vello, chaval. Ai, Rencilla, que bien está o vello. Ven aquí, Cibran, axúdame con isto. Non podemos falar isto primeiro, que me vai máis gracia. Dalle, leva aí. Fala aí. Di algo. Ay, Vale, pensei que... No sé qué tiene. ¿Por qué a min? Tío, sempre igual, sempre morro eu de primeiras. Cago en Dios. Estou vivo. Bueno.
Sempre morro eu de primeiras, meu. Sempre morro eu. Pero viste, estou vivo, papa. Hola, María. Bienvenida. Espera que chupe chupe. No me jodas, tío. Hay que coller. Mátame ese giro, este hijo de puta, tío. Sí, creo. Xa empeza a xilifobia outra vez. ¿Dónde está o tío? Cajón, Dios, cajón, Dios, cajón, Dios. David morreu tamén. Home, non sei para que preguntas, xa non é novedad. Que animalada, Sí, está aí. Teño súa cabeza, teño a cabeza. Ai, pobriño. Parece unha mosquita. Ves, hai tigranofobia. Mira como bota. Que putas risas, tío. Este xogo é graciosísimo. Este xogo é unha maravilla. Aquí hai unha cousa gordísima. Hai a túa dereita. Bueno, Sí, xo vin, pero... Donde está? Eu teño un diamante. Eu teño un diamante. Están andando moi... Facendo máis viaxes With the en van. diamonds in the sky, shine bright like Ah, la outra cantando. Vamos I a shall caixa. always see. A que canto ben. I will shine and shine. Fibrino non me quieren nin meus pais. Perdón. Iba a facer un salto de fe. Son, Iba a facer un salto de fe. Merda, petouseme todo. son uns cabróns, porque nadie canjea os putos puntos, porque logo chega o sábado e asústame. Energy, I shall with the... Hostias, mira. Mira, que imos coller tío. Oxe, oxe Raxito non está facendo o seu traballo, É que sodes do mesmo No. color, tendes que cambiar o color, Ah. non vos distingo. Eu son azul e Lucía é... Rosa. Cibran ten 80k. No. Como que 80k? Non tiña 80K, No, ahora da igual. 46.000 teño eu. De que? Donde? Eso aí bota dos telediarios. Langostinos, home. Ah, Que dixo negra? Hostia. Para onde hai que ir? Ah, mira, aquí hai cousas. Para atrás, no. Ou xa entregamos a... Donde está, amigos? amigos. Amigos, o carro? O carro? Pi, pi, ¡Ah! pi. Vai, que... A la vista. Estou deixando que vou para atrás! O tipo este detrás dun camión, cando maniobra, me cago en Dios. É que ele te mandou ir para atrás, só preguntei É onde que estabas. era sempre quixo conducir un camión de pinza, pero nunca lle deixaron. Ya estou demente neste xogo, xa ven. Davis, clipa eso, Como se ve si ladro? Como se ve si ladro? Mira, Xa lle pasou. como se ve si ladro? Mira. Colle ese libro, colle ese libro. Iba a decir, mira, iba a decir unha cousa, pero non podo decirlo. Como é? Como é? Parece unha papelera. Parece unha papelera con toda a boca aberta. Como me ya hacemos, nos pille ladrando. Que non sabe. Yo sejo. Voulle ladrar. Ya voulle ladrar. Vai a reventar. Vai a reventar. Hostia, estoy chorando de risa. ¿Para dónde hay que ir? Que xa non se van no, tío. Joder. Despois- Pásalo ben. Merce, sí. Despois Despois tens que facer tío canti. o can ladrando, o can chorando. De mí, un tema. Te- Tío canti. Teño un don para facer o can chorando, voulle facer e despois descojonar. Brais. Igual, no, claro, que dices. Onde carallo se meteu o Brais? É que claro, non sei se é para diante, se é para atrás. Pues Ah, está recolectando movidas. Brais é un traballador nato, Ves como vendei unha cousa. Cuidado, Brais neste xogo é unha locura, Cuidado, é un seguro de vida. É un seguro de vida este chaval. Está aquí, ó. Estou te escoitando. Sí, colle aí, No, colle. isto xa non é. Ese é o libro que ladra, é o libro que ladra. Mira Merce, mira Merce. Non o sabe que ese libro lle vai morder. Esto colle todo. Penso. Aí vai. Dice Calistino. Que tío. Me cago en Dios, é o libro de matemáticas. É un tío, tío. Me cago en la virgen. Pues mátame.
2-0, a 2. Ah, no. É un libro de matemáticas. Teñen 33.000 a David. A ver, Que? Mentirosa, tú. é que Teñen me cambié- 33.000 pavos. É avaricia, vai nos Entonces, joder. variante. Vai nos joder a puta Sí, avaricia. supoño que sí, hai que ir por aquí. David, Si fueran pagar, tío. no, no. A ver. Teño que avisar e dixolle, mirade, ven aquí, mira o que hai aquí. Davis, teño un don para facer o Joder, can pero chorando. qué aburrido, ¿no? Ojito. Enemigos, É por aí. Dá un mal rollo esto. Que olla puta Sí, porta ó. en riba. A vos non vos vai joder porque xa estades mortos. Axudo, Chomer. Como que non me vai joder? No, esto... Mima. Mima, como baixaron esas escaleiras. A ti parece normal, acabas de atropellar, Lucía. Esperade que hai objetos aquí, Espérate, loco, quito. Mi mata tirando con Oh, todo. no, coño, que fajo? Non Mima. sei, merda. Pon a copa do Celta aí. Xa o puxen, Me cago! ¡Dame a mí! ¡Y dame a mí! ¡Y dame a mí, que está calado! ¡Y dame a mí, que está Me calado! matou! Tócate la polla, tío. O sea, vos estabas falando, estabas... Reviviunos. Silencio. Miau. Pero meteu para dentro. Está na porta xusto. Esperando por no. Que é iso? Espera, teño unha granada. Apartádevos! A tomar polo cu. Lástima, fillo de puta. Cabrón. Non morreu con unha puta granada. Pero de que está feito este tipo, meu? Foi brutal. No te preocupes, que se levanta. Hostia. Deseademe verte. Mira esto, Merce, mira esto. Voy a ladrar, como Escoita, escoita. Salo con camión. Awimmawe. A ver, ¿dónde está o cantante da Panorama aquí? A ver. Marchou. Ai! Hostia, Jesús, to gilipollas. Jesusto. É o primo de Jesús. Jesús, to... Pero pilla Jesucito. Temos as Mira, cabezas Fibra. dos dous. Falta unha cabeza aquí. ¡Au! ¡Me! ¡Qué guapo! ¡Campeones! Campeones. Oe, oe. A celebración. Matou no... Matou... Que ironía, non? Campeones. Matou no alcohol. Non sei. Tío, agáchate. Hai un patas largas aí. Matou no alcohol. Hai un patas largas aí. É o da escopeta. ¡Fillo de puta! Lieille, Corre! Ah, esto podelle atacar. É caro, pero esto... Dalle unha bareada, dalle. No, no, dalle no, unha mira. bareada. No, cuidado, cuidado. Dalle. É que pesa moito, non podo apuntar. E non sei como se Mira, usa. quanto cheo? Veña, axuda cheo. Non sei se hai que agitalo, non sei como. Dalle un toque, non chan, me cago. Eso é peligroso, eu creo que non sei, mellor son non xogar con eso. Vamos ver o mapa, é onde hai que entregar todo. Vou buscar a habitación primeiro. Merda, reventei a porta. Aquí.
Aquí, Merce. É aí? Vale. A ver se imos polas cabezas de estes. Hostia puta. E onde estarán, claro. Ya nos íbamos para a nave. Tu nai tens que estar contenta, Davis. Menudos gritos, despertas a todos mortos. Que escrotos. Hai un collón ali. Na zona. O truco... Ali, meteuse por aí. Un cabeza collón, sí. Un cabeza gaitiñas, veña. Ven pa aquí, ven pa aquí. A botella vale algo ahora. Vale, 1000. Voy a intentar levar a Cibran. Cago en Dios. E os outros non sei onde morrestedes. Entraxe na sala como un jabalí. Normal que rompese esa porta. Vale, está aí o carro. Este carro pode ser que sea a solución a todos os nosos problemas. Menos o de ler, ese non ten solución. Todo jodido. Awimmawe, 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 awimmawe. Cabeza de Cibran solo tiene por aquí antes. ¿Viches a cabeza de Cibran, Merce? A de Cibran xa metí no carro. No, metiches a outra, a de Lucía. Eu metí a que de todo o rojo. No carro ou na zona de entrega, dis? Na zona de entrega metino. Vale, pois vamos revivir a dous. Bryce non sei se está revivido. Ou esperamos por Bryce. No, Bryce non... Hai que ver si está a cabeza de Bryce por aquí. Foi que igual é arriesgar. Vou revivir estes dous e na terceira revivimos a Bryce. Bryce está morto. Morreu na anterior entrega. Pois agora que somos máis, imos a por el. Este é o cabeza collón. Abaixo do cabeza collón. Vale, ahora hai que revivir a Bryce. É que deixaste a cabeza atrás, tío. Sí. Este é o cabeza collón, Ah. Que dices? ¡Tío! Cago en Dios, estás... Te matou ese xa. Non sei, pero dame moita rabia. Buena, Richard, que tal? Que tal o trator, Richard? Todo por non esperar. É que se estaba dando voltas aí, teño que marchar. Estaba o tipo axixando aí diante para atrás, que fago? Ahora que se vayan, que dous deles teñen un de vida. Sí, sí, o... Con tal de chegar a nave, que arranque, o que aínda que este unha persona, que total co bug da vida, poñémonos a 100. Home, estabas a oler o cu. Estaba dando voltas por aí. Normal. Joder, tío. Oh, puto bebé de mierda. É que en algún momento que non vexo nada, tío. Que deixen a cabeza. Estamos 3 de 3 con tal de chegar a nave, revivir, o sea, ir para a nave, che. Claro, claro. É o que dixen a ti, Cibran, que máis dá coller a cabeza ahora. Non me din conta, pensei que daba unha por pajar. Non me din conta. Pero estaba indo hacia o... Estaba seguindo o como se di... O camiño está a nave.
Joder, cajo na puta, tío. A ver se han chejado como de retuvo só. Merce creo que está cerca. Mira o clip que lle fixen a Merce máis arriba. A ver, bueno ver. Joder, non podo controlar. Vale, aí está. Que é iso? Espera, teño unha granada. Apartademos! A tomar polo cu. Vai morrer Merce. E subí. Me acordo. Foi cando Merce lanza unha granada ao tipo e o tipo non morre, viches que a granada. E vai correndo onde está o tipo no chan e levántase. Ni, madre. Esto é unha catoda. Ai, clip tes. Ala, vai. Ala, vai. Sodes uns cabróns. Que non, que con tal de chegar ao autobús da igual. Que máis dá? Xa, pero iba pola cabeza de Brais, joder. Pero da igual, pa que queres a cabeza? Esa cabeza de Brais. Non tiña que haber Non sei, arrancado, porque dixo Cibran, hai que coller a Brais, eu, vale? Ese é o problema, de que lle facemos demasiado caso a Cibran. E se Cibran di que te tires por un puente, Estabades todos mortos. E tirareimelo. solo Merce. Vamos a O sea, coller estamos todos mortos menos Merce. a vida ahora. No, non pasa nada, non pasa nada. Meted a vida no camión. Hai que meter Meted a vida no camión. cabezas na nave igual. Como dis, Lucy? Cando morredes, hai que meter as cabezas na nave antes de arrancar. Non me din conta, me pensei No, que non tes por qué. Vale. pensei que quedaban a por pajar, por eso das cabezas. Que, compraremos toda canta merda aquí ou que? Home, hai 57.000 ñapos. Cibran, ti que farías con 57.000 euros? Danchos mañán mismo, nun Pois maletín. non sei, tampouco son tantos cartos, Me cago en Dios. Home, depende, cando non traballar máis na vida non son cartos. Oi, xa empezan cas granaditas e delas meter no cu, Dillo. Ya, Dillo, ya. que son pesadísimos. Ui, este está Non moi sei, chulo. Con 50 xa que non sei que faría. Eu jardalos. Fíame. Ti si yo. Ti si Pero yo eso- comprando en certa tienda Está de ben. origen asiático. Cal delas, hai varias. Na mesma que comprei. Que morreu? Que morreu? Lucía. No, a ver, quen subimos aí a ver que hai? Estou ben. Abrístelo. Pero se xa compramos todo, xa gastamos todo o carto e ahora queres abrir. Pero a ver que hai, curiosidade, quen se agacha? Agacho meu. Eu agacho. Espera, espera. Pero tes que Oye, outro agacharte- carro en riba. Ese é bo, Tens que agacharte... Espérate. Ah, e non che podo subir. E se subimos Poden ser entre todos? rotar. Poden ser Colle rotar. todos o carro. e Subi... así o A ver, subimos. elevado. Oh. Espera, un Joder, poquinho máis, ¿verdad? un poquinho máis, un poquinho. Sodes geniales. E non hai nada. Podía haberme sacado un ingeniería, que meu pai. Non hai nada, señores. O que pasa que nací en burra, joder, pero si non... Eso é como quen di que sería loco, cantante Brais. se non fora pola voz. Home, eu sería cantante... Merda, colled aquí, colled aquí. Panorama. Colled aquí. Como hai que facer? Eu quero vida. Mantede pulsado e dadelle aí. Como un loco, así. Revento o teclado. Aí está, 100 de vida. Bueno, a media vida. Eu teño 26. O colliste eso de 25. 51, tío. Moitas gracias, Frost, por ese Prime. Coller esa Frost movida. 3 Dart ha Muchísimas soltado un gracias. Prime. Gracias, Frost. Tremendo operador, O Dinoseto seguro valía 40k ou máis. Non sei de que falades. O Dinoset é vivo. Viva Vigo, coller esas mierdas. Que non colles eu, Quen falou así? Eu collín o de Spring. Que fará así? Lucía, Que guapo. Hostia, Moitas gracias, Nico, por ese Prime. Tercero ha soltado un Prime. Moitas gracias. fasmofobia, que clase de fasmofobia é este? Como se giraba? Q. Alt F4, gírase. É o trem dele Prime pesado.
A Wimmawe, a Wimmawe, a Wimmawe. Vida aquí. ¿Qué Vida pasa? aquí, vida aquí. Que hai, Brais? Mima esto. Non sei, que me dá un mal rollo isto. Bo. Ay, era por aquí no me llega lo pobre. Meu Pobriño. pobriño. Muchísimo. Ten o cu pequeno. Merda, que me fai rir, hijo de puta. E rompo as cousas e me río. Antonio rompe o cu. Aquí arriba hai movidas, Tope de tochas. Menos aguante que meu primo. Sí, tío, Mira, sí, que animalada. Mira, quédate. Mira, colle eso, Lucía. Pero valía, tonto. Valía cartos. Que vale. Ahora... Oye. E por que me pega a min? ¡Sáltate! Métete aí, hostia. Puta. Que dan polo cu. Moi ben, reventou. Pero vos mirad o mapa. É feo, Feo de que? Carro. Calvo, dis. Carro non, calvo. Calvo. Ven Raúl. Albo. O do pito azul. Un amigo. Está calvo, pobriño. Aquí hai para deixar as copas. Está en proceso. Brais, ¡Oh! Unha maceta gorda. David. Sí. Ah, no. ti bichesme facelo can? Cuidado. Hay más, espera, De ahí. Pelota, Que? Balón. balón. Que, Merce? Uy, ¿qué pasa? Ah, non dixes David? Non, non dixes nada. Veña, vamos. Hostia, qué susto me da esta luz. Ahí está, mira que ben traballa Cibran, así me gusta, joder. Cibran. Trabajador del año. La faltan cartas. Joder, sempre me equivoco. Un Claro, respeto pero porque hai que... a Calvorio. Estaba tendo unha charla contigo mismo e ides tocar os huevos. Non sei de que falades. A Wimmawe, a Wimmawe, a Wimmawe, a Wimmawe. In the jungle, magic jungle. Cando aprendas a ler avísame. Vale. Mirei unha copa aquí. Valles castigar Buda. Un jabalí aquí, un jabalí. A ver. Hola. Axúdache. Creo que podo. Sí, salto. Sí, sí. Vou saltar, Está o carro arriba. Un reloj gigante arriba, non sei canto darán por ese reloj, pero é dos caros fijo, fijísimo. Tacatá. Vale. Onde está o carro? É unha boa pregunta, non sei onde está o carro. É que levan o puto carro, a cota da virgen, joder. Hasta como yo. Por aquí non é. Saca o cuchillo. Por aquí. Aquí está. É que deixan o carro aquí, cabróns. Casi, Hai que ir a polo reloj, non deis. Sí, estaba arriba. E ahora como se subía? Levo esta botella, Ten cuidado Por aquí, cando por por aquí, aí por aquí. o ollo Sí, por loco, aí de frente. Cal é o ollo loco? Perdón, hostia. Campeones. De 18.000 o reloj. Ahora, como imos sacar de aquí, non o sei. A ver se Brais, dicho. bien, sube, Brais. Está aquí. Sí. Que borrache antes. Porque hai un ollo aí. Ah, vale. Pero como lle vamos dar a volta a isto, amigo? Pode girar. Girad aí a ver si dades. Empujamos. Desempujamos. No, Chan gírese mellor. Tira del, vale? Empuja. A onde vas? Empuja, é mellor baixalo.
tirando del que empujando. Pero por... Aí, así. Pero a escaleira está lá. Ah, vale. Claro, home, pero... Brais, non baixaste moitos muebles, Todo de abaixo, Un zonate que faljas, cabrón. É duro de carallo o mueble, Témolo. Subimos o mío era un séptimo piso polas escaleiras, así que menos risas, Facilito, Non che quedou moitas Pousa, eu vou pasar. Mocha pacha. É duro, non rompe. É duro. No, ahí va, procede por del... Cuidado. Ahí va, 900 a tomar polo cu... Medio sueldo. Bueno, medio sueldo. Me cago en Dios. Mira, tanto cobran algúns, tío. Un sueldo... Dios, No, joder. un sueldo entero, confundí. Pensé que era una Fran, venta. comparte. Sí, comparto, sí. Me tengo que contando, corre. Non teño nin papito. Hai que levantarlo. Levantamos. Aí. Vai romper. Non jodas. Buah. No, Que que romper sí, de que pillou no que valía 31. Brais, que dis? Vocaliza nin que foras Davis leendo. Aquí estánse xogando un baneo, no chat. Como? A ver. Teñen ganas de ver os trincaladiños. Que carallo acabo de ser iso? Espera, que eu meteme no carro. Que teño medo. Aquí. Me cago en Dios, Merce, que comiches? As tostadas queimadas. Me cago en Dios! Que é iso? É Cibran salindo de Allimar. Pa atrás. Hemos alcançado a meta de nuevamente de suscriptores de 10 gracias a todos. Que se suscribiu? Non me notificou. Ese é o Spiderman. Spiderman 8 en exclusivo. Me cago en Dios, batería. Foise. La virgen. Moito vos gusta chillar, Parecía Cibran salindo do MoMA. Oh no. Hola. Ahora, É por aquí, creo, rapaz. Alguén me pode dar un poquito de vida? O lume queima. Volta. Sí, queima. hai que levar o carro. Descubrimento no 2025. Onde que? Temos que levar o carro. Estaría guay, verdad. Vale, pues... Lucy, colleste ti o carro? Que non colleu. Ah, vale, telo ti. Cajo en Dios y encontrado. Espero. Aquí hai algo. Buenas, Martis. Buenas, bye, Karin. Os neandertales despois de descubrir o lume. Cuidado. Ah, no, ven aquí, un balón. Hola. No, eu non son Brais. Aí está, Pero Iria. de antes. Moitas gracias, Iria. Iriara ha soltado un Prime. Cuidado que está o bicho por aquí. Bueno, ven, dalle igual. Dai. Que ven Cibran a por min, Vente pa aquí, vente pa agua. Parece un cabalo. Cago en su puta madre. Eres... Aquí non me colle. Mira, son un faro. O faro de Colón. Ei, que alguén me axude aquí. Vinde. Esperas. Ah, vale, me gusta. Vale. E o carro? Aquí, a ver. Eita. Aí. Soltado? Hai que mover un saco. Aí está, perfecto. Quedou Aí perfecto. está perfecto. Canto temos? Hai unha puta... Hai unha cabeza ao lado da entrega, creo. En serio? Sí. Había unha tumba fora co dibuixo da cabeza. Será que se rompemos a tumba ou algo, jodemos a cabeza? Mi mato moito peso. Ei, meu, que me din conta ahora. Tede cuidado ao meter as cousas nas extraccións ou baixar que colle objetos se hai algún por fora. Sí, xa o sabemos. Aí arriesgamos moito co reloj. Pode ser.
Awimmawe, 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 Awimmawe. Mira, unha copa do Celta. ¿Cuántas copas, Más copas con Real Madrid, chaval. Mira, ves por debaixo da cama. Nah. Solo polvo. Se move, Chipe pa nós, pa nós. ¡Calvo! Cuidado. Veña. Ti non metas polo cu. Está aquí o punto de extracción. Está aquí o punto de extracción, señores. Está aquí o punto de extracción. ¡Dá o cabezón, cara! Traede o carro, traede por aquí, traede por aquí. Claro, te complicas un pouco non A ver, sal de aí, déxame conducir. Pues si no. Sal de aí. Como rompa algo, metes unha patada nos collóns. Tiraches algo. Non tirei nada, meu. ¿Cómo me salvé de eso? ¿Cómo cojones me salvé? Non mo creo nin eu. Bueno, aí están caendo cousas, pero... Por onde se vai? Ah, aquí. Axúdame... Espera. Espera, ainda non meta o carro, Metín o morto. Colle esa tele, axúdame. Caeu algo arriba, creo. Foi a tele. A ver. Vamos. Mete a tele e empujamos o carro. Aí está. Aí queda ben, non? Aí está. Me cago en Dios. Cibrán, Cibrán, no está está aí. morto. Está aí, está aí. Veña, Cristian, moitas gracias por pasar. Aparte de dicía que morre. Hai un montón de cousas no outro lado da casa. Vi un Sí, rinoceronte. hai un cuadro gigante deste. Sí, tamén o vi. Hola, Hola! Vou levar o carro. Atacou polas espadas, non é ilegal? É ilegal. Eso. Golpe ilegal, irreglamentario. Acoso laboral. Dale por detrás que le gusta mucho más. Como? Como? Como di? Como? Era así, no, era así, o dito... Donde aprendes esas cousas, Bryce? Home, non sei, En pero... Barrio Sésamo, joder, é que non sei onde o ides. Depende do que falades de dar por detrás. Porque te mataron por detrás. Por que che interesa tanto a ti? Porque É mataron un teus de naturaleza curiosa. Ah, vale. A curiosidade matou o gato, Pero o gato morreu sabendo. Si, non como a ti, puto burro. Sabendo ben, non? Sabendo ben. Ao forno. Morreu o gato. Chicken. Miau, miau. É unha tele. Merda, caí en riba... Moi ben, David. Aquí hai unha tele. Non xa, é que eche en riba. Sí. O carro. O carro. Hai unha tele ali abaixo, Vamos Sí, por a tele agora. intentei non mover eu. Pero ya maté. Cuidado. Aí. Vou pola tele, non me te... Non te movas. moi caro, Si me Como de caro? seguís... Perdón? Que? Xa está, siguen. rapaces. Esperade. Sacade de aí. Hai un cuadro moi caro por aquí, En donde? Non, é arriba, seguidme.
Joder, tanta estamina non me va a puta merda. Non podemos correr casi nunca, arreo. Non dou levantado a tele, axudadesme. Teño o carro aquí, mi má. Axudademe a meter a tele no coche. Xa vou. Aí está. Ala. Ole. Creo que teño un problema. Os refráns de Brais. Miraches algo dos mods? Sí, mirámolo, pero pa semana que ven. O sea, a mellor a semana que ven xogámolo con mods. Hai que miralo ben con máis calma. Tanto biciclismo e non hai forza para levantar unha tele. Podernos axudar co cuadro, que pesa un quintal a mí. Vou deixar a tele ali e vou. Espera. Me cago. Axúdame a baixar a tele daqui. Vou. Deixa aí e vou polo cuadro grande que din estes. Ok. Colle o cuadro no carro? No, creo que no. Pois entonces deixo o carro aí. Vou apartar o carro. A ver si nos deixa. Non hai nada. É como un punto normal. Porque tens que ser chiquita. Chiquitina. Mira, estabas aquí. Espera. Pero que non hai nada, pensei que había algo. Merda. Merda. Rau. Rau. Hai un gato. Mira para arriba, mira para arriba. A ver. Ai, Mateo. Onde están estas cabezas? Right. Está intentando mover un cuadro. Está intentando mover un cuadro aí, pero non... Brais. Right. Brais. Right. Right. Brais. Right. Brais. Right. Igual morreron, Right. Matounos a avaricia, tío. Davis, que? ¿Dónde está o cuadro? Estou mirando, estou buscando. Aquí. Onde? Aquí hai un mono, como a mí. Teño. Hola aí, A ver. hola aí. Epa. Onde está? Me cago en Dios, 17.000. Pero, ai, no, espera. Aí. Eu coordino vos. Ole. Ai, que a porta moi pequena, joder. Ten que... Está lo poñendo por onde non é. Vale, espera, aguantade, non soltedes. Non soltedes que solto eu. Aí Ahí está. está, ahí Ahora, está. levámoslo así, mi madriña. Han llamado ustedes a David Mudanzas. Vai bater. Non bato. Mira que ben pasa pola porta. Mira que ben pasou, biches. Esperade, Ai, tirade de mira, baixo. No, é que esta hai que... Ai. Me cago. Outros, 1000 menos. Non sei Si que estás van facendo. 300 cando cheguemos a É para lá. este lado. É para este lado. No, para. Non pasa así nin de coña, Madre santísima. Vale, espera, que suelto. Hai moita xente para mover un cuadro, marcho. Vou levar isto. Ahí está. No, ahí está no. Debería tirar todos. O Cibrán está a estorbar máis do que axuda. Vale, pero é que hai que girar cada lado. Pa aquí. Claro, pero é que... Pero si ya estaba girado, como pasou isto? Merda. La vai. A ver, teño vos que axudar. Aí está, girade. Vadesme rayar todos os marcos das portas, Merda, hostia. Aí, xa está. Tirade. Moi bien. Cuidado ca escaleira, e ca mesa, con todo. Sí. Ahora para aquí. Pareceme raro que non nos estén tocando tantos huevos os bichos, Sí. Isto é, con táctica pódese meter rápido. Esa non é a táctica.
Cago en Dios. Jódete, jódete. Ahí girar. Epa. Ruido raro. Ahí está. Ruido raro. Xa me parecía a min. Xa me parecía a min. Xa me parecía a min que non pasaba nada. Xa me parecía a min que non pasaba nada. Ahí dentro. Pa que corres? Mete todo dentro. Cuidado, Cuidado. Que susto me diches. Que susto me diches. Onde está o cuadro? O cuadro rompeu. Pero Bryce non sei onde está. Vamos, marchamos, xa está todo entregado. Ahora é marchar. Cuida, avanza Vale. él tamén, Ojo. Bryce está. Está aí diante á dereita, a calavera. O sea, de frente. Aí está. Ahora é marchar solo, señores. Solo hai que marchar. Por onde hai que ir? Está aí. Ai, vende. Porque temos que marchar. Temos que ir. Cara, onde hai que ir? Pero que me salvo, non? Sálvome. Voulle dar ao camión, Se morremos da igual que temos o bug da vida. Vese menos que antes, cada vez vese menos, ou é cousa miña. A linternas cada vez alumbran menos. Porque isto non vese un cagao. Hola, boas. Que hijo de puta estabas aquí. Voulle dar, E o resto? O resto da igual, que ainda que morran temos o bug da vida. Dalle, pero que... Matáchelos a todos, cabrón. E que pasa? Que problema hai? Home, que despois non temos todos o 100 de vida como a ti, cabrón. Si colles o de 25 xa... No, eu teño 48, con coller un pequeno chéjame. No, cun pequeno só che dá 25, mima. Bueno, pero chéjame, Cibran xa estaba morto. No, Cibran estaba vivo, que aparece aí. No, Cibran estaba morto, vin como morría. Ah, pero entreguei a cabeza, claro. Bryce, fillo de puta. No, a mí non me digades nada. Foi o puto David. Que dis? Foi Bryce, joder. Que dis? Si teño que... Foi Bryce, eso notouse moi forzado. Estás de coña. Vades creer ao puto David, A ver, juicio. Davis, vai a compañerismo. Vamos a fazer un juicio. Bryce, ven aquí. Calma.
Que dis? Quitadme esta Que dir de min? Que dir de min? Que dir de min? Quitadme Que dis? esta mierda, por favor. Recibo aquí por si non fago nada. Ah, non eras ti, Merce. Estaba a reventar a Lucía pensando que eras ti. Mirad, tremendo. Mira que tremendo chorro de luz teño, ¿Dónde está? Tremendo chorro, mira. Au. Mira. Que? Riste moito, hijo de puta. Ou non te ris tanto, que non? Marchasen os teus compañeiros. Que faz? Que faz? Además foi o segundo de chegar, Mira, no, ahora vas a entrar aquí. E vas a quedar aquí quietiño pensando que fixaches. Nesta puta esquina vas a quedar pensando que fixaches. Que te portaches moi mal. Esta é a miña puntería. Esta é a miña puntería. Pelota, queredes xogar a Brilé? Non sabes, hijos de puta. Cago en Dios. Non me das. Veña, non me das, vamos a non pillar me das. cousas, só. Veña, va. Ah, e agora vamos a pillar cousas, no? Ahora sí. Mi má, tens que estar pejado para dar. Que lle pasa, Hola. Está triscando nos No, dentes. eso... Tú comendo goder. Mentre vamos Ponte ti, peleados. joder. Ai, auxilio. Veña, pillade o que irades. Puta mierda. Va pa nada eso. A mí me falta vida. No, vida xa hai. Cago en Dios. Dios, é que sodes pesadísimos, tío. Comprastedes algo. Hai vida, hai vida. Meteu aí Davis algo, creo. Collín un cristal destes. Pero para que queredes vidas que temos o bu? No, vida no. Vida no, cara. Compramos vida unha de- arma. Comprad habilidades, comprad habilidades. Pero onde hai? Cando- Cando... non son tan metidas. Trangan este. Cando morres as habilidades reseteanse ou non? Non sei. Mirade vos. Dadelle ao tab. Teño tres Esa de... upgrades. Que de aquí? Ao tabulador. Tab. Aquí hai unha movida de... Tedes as habilidades ou non? Nadie me fai caso. Non, que Eu habilidades, sí, pero espera. eu non morrín, por eso vos... Se lle das a tabulador, alguén que morrera. Cago en Dios. É un morrín. Eu morrín. Ah, non, non morrín. Bueno, si morrín. Que quedeis fora da nave. Efectivamente, por Como dalle ao caminamos tab. trench, un... Pero o tabulador sale o mapita. E upgrades á esquerda. 3 de estamina. Ah, sí que se manteñen. Xa está, veña. Pero, vale. Genial. Hai que comprar algo para revivir a Intento xente. coller a mina e romper. Para, home. Collede aí as upgrades que irades. Para. Metede aí. E Lucía? Wesley. Aí. Wesley. Veña, arrancamos, señores. Wesley. Non hai nada máis para pillar por aí. Collede a vida e dale yo a E Pero como a necesito vida locos. gorda. Vida grande. Pero tedes aí vida gorda, quen trae un de vida gorda? Ala, gordofóbico. E agora... Para que O David se amarillo está fora. sinta... Para que David se sinta como nas súas horas. Aí está. Que estás facendo aí o teclado? A Dale, P, que vida. crees? Vamos. Solo teño 51 de vida, tú. Que Es un pequeño. Hostia, collei un de range. Mima, que rápido son, mira. Son Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dos Si Santos xa ben. É Cristiano Ronaldo, por fai o seu grito. Sí! Meu, para en partida, non agora. Cando veña o calvo. Ahora, mira. Mira. Sí. Sí. Como é? Tens que ir correndo, saltas e giras. A ver. Mirade, os rapaces. Que é? Sí! A ver. Ah, como de Harry Potter. Harry. Cuidado co árbol. Quero meter no carro. Cuidado co árbol. Brais, non te podes poñer tan nervioso. Ahora non compensa meter nada no carro, que está aquí o chisme este, joder. Pero necesito axuda para que non den as escaleiras. Xa está, mira.
Sí, xa está. Mira, arrastrade. Aí está. Cuidado, Aí está. cuidado, cuidado. Aí está. Ahí está, listo. ¡Hala! ¡Pajariña! ¡Sí! Pagadita. Este xogo terá final. Mire ese payaso, parece Cibran. Uy, baneo Cibran. ¿Quién fue ese? Antoner Tristoni. No me afectó tanto como banearlo. Mira. Ahí vamos. Espera. Awimmawe. Venga, me quedo ahí, ¿no? Las de cristal. Me quedé no carro, Dios mío. Maravilloso. E tú por que sigues collendo? Aí está. Mi má. Para que non caia. Que pasa? ¡Ay, que vai caendo! Non me gusta a música, eh? Había máis cousa aquí, por certo. Me la suda. ¡No! Morreu. Mira. Fun correndo para diante. Joder. Mira. Díjamos literalmente o que lle pasou. Pasoulle esto. Espera, perdón. Esto. Pobriño. Mira. É como salta. É como a saltarina. É como a saltarina. Que chulo, non? A ver. Qué cabrones. Está detrás da porta. Mateime por aí, polo precipicio. Dar unha visquiña abaixo. Mira ben. Mira. Se han matado a Paco. Vuelve a casa, vuelve a tu hogar, que hoy es noche buena. ¡Epa! Mira qué divertido. Eu creo que ahora vai estar complicado, collera. Otra. Mira. Quedou ali, vai. Canastra. Espera, vou por él. Mima. Xogamos aos pasos ou qué? Ojalá caiga, Ojalá caiga facendo gilipollas. Cibran. Ojalá é que mi mai va me rir, Vai, que? Aí vai, Ten que votar. Buena. Vai subir de volta. Hai que probar o dos mods. Hai cousas moi graciosas. Hai cousas moi Sí, graciosas. Espera. 0-0, Cada pouco que quera. Eu estou de árbitro. Puntos aquí. Oye, como rebota a cabeza Aí de... estás. Un momento. Saque neutral. Un momento. Espera. Aí está. Arby. ¡Vamos! ¡Fillos de puta! Neutral. Son 200. Hijos de puta. Botade Cuide da cabeza, dádelle. abaixo. Ou Esa botade justa. Fillo de puta. Tío, non volvo a entrar a cabeza. Fora, Oye, non rebotarán tamén, non? Pódeme rebotar os huevos, hijos de puta. Non capaz. Ora. Jódete, Aí está, porco. aí está. Xa podemos xogar tranquilos. Veña, va. Está no borde de todo. Vai acabar caendo. Mira o que che pasei eu vou iso. Si, xo vin o da tipa disfrazada. O carro había que... Mira, o punto de extracción está aí ao lado, pero non sei que facer. Aí á dereita está, tendes algo para coller. Pero moi á dereita. Na túa espalda. E aí algo para coller, dis. Hai un diamante. Ai, sí, é verdad. Me falte Dios. Que non caen. Juan. Vale, xa teño. É o punto de extracción? Está aquí, diante. Ai. Ese jarrón o ten miña abuela na casa. Ai, que estou deitado. Ai. Sí. Merda. Escoita, a ver se deu subido ben.
sí, vou. Ven, ahora, Lucía. Levantamos. Vache revivir os amores para sempre. Que malos compañeros tes, despois queixanse de min. Hostia, ahora... Espérate. Non entra, Entre- claro. Baixamos a bola. Canto teño no carro xa? 11.000. Buf. Baixamos a bola. Baixamos. Xa non baixamos nada. Non baixamos. Con eu. Con eu. Mira, olha que habilitado, mira o que hai aquí. O xa collestes. No, o cristal xa me rompeu a min tamén. Mima. De caracho. Brais traballando solo. É que levo 2000, teño que coller 15.200. Hai moitos buratos, hai moitas trampas. Hai que ir con cuidado, porque como vas correndo como un loco como fun eu antes, vou jodido. Sí, non? Estes van que acabar caendo, fijo. Están xogando moito aquí. Hostia, onde vai a cabeza agora? Moita risa sin cabeza, me parece. Non é a cabeza de ellos, onde está? Sigamos, sí. Ai, que me mato! ¡Jódete! ¡Jódete! ¡Sabío que te ibas a acabar caendo! Sabío. Pena non habelo visto eu, que non estaba na túa cámara. No, é que non me podo creer, tío. A mí se me conta non me creo. Tía, pues, merda, a cabeza... E aínda vai caer outra persona máis. Subido aí arriba, como vamos? É que é falsísimo eso, Daste de cuenta. Foi moi gracioso debe como estar, que sí. tío. A miña cabeza perderona. No, perdina eu. No, a ver. Eres un hijo de Arrebolei de puta. matando. Pero usei de matar os gnomos, tío. Morreches por unha boa causa. Si se poñen na pota verde, saltan para ali. Os anillos. É como... Sí. É como chegou aí, é que non Pois entendo. fixaches un Boromir, tío. Ah, xa sei. Xa sei, aquí, mira. Mira, que vai facer merda. Vai saltar na pota, mira. Aquí. Eso botate Vai morrer fijo. Debería. Quero velo. Vai morrer fijo. Non creo. No que vai. Buah. Por mis compañeros. Vai Por te mis salvar. compañeros. Ojalá Bueno, si outra resbala vez ahora. Sí, Si botamos. resbala cae ahora mismo, choro da puta risa. E meteu canasta. Que xogadora. Que xogadora. Que xogadores se perdeu o Obradoiro, Vaya putísima play, me acabo de quitar do forro dos huevos. Pero non é aquí o punto de extrusión. É aquí, mira. Bryce está traballando, el solo. Estaba... Mira os 4.500 que leva. Xa conseguiu casi 5.000 solito, Sí, é un traballador nato. Sí, Bryce. Pero escoita, este home porque vai a Brian tanto xogando libre. solo é putísima magia. A ver A que ver. carallo fai. Estou volvendo por aí. Eses todos pozos verdes morres e caes, creo. Xa sei, caese con avanzas máis cada vez é peor. Ah, mira, ali hai algo vedes. Amigos. Pobre, Hola. ni pensa que está solo. Hola. Hola. Hola, Pois é un superviviente encontraches nato. o punto. Sí, pero non sei por que non viñastedes. Si abrides Porque o tab. tuvemos un problema, Leva o carro, porque leva o te vou explicar unha cousiña. Ti tes cero compañerismo. Os Tiras teus pa amigos diante. morreron aí. Ah, E onde estabas no, ti? no, eso. Onde No, estabas cando- ti? No, Sí, no, no no, morre- onde estabas ti? Onde estabas ti? Contesta. Podo falar? Linterna. Non? Que? Non pode falar. Ah, A ver, pero non veña, podo dalle. falar. Dalle. Cando que? morreu Davis, eu estaba aquí, e vos, como vos compañeros que sodes, estabades xogando ca súa cabeza a tirala para reventar. No. Marina. Ah, no. No, esos non éramos nós, Estás equivocando de equipo, Estás equivocando de Cuidado. persona, Bryce. Cuidado. Que sepas. Cuidado. Con que? Cuidado. Joder, Bryce, que pro player eres. Te xojo, meón. Buenas, Galver. Tamén buenas, Mako que... Mako Ma, un Caco bicho. Librea, me cago en Dios. Y J. Pazos. Cajón Dios, amigo. Son dúas... Pero que dous a cabeza. Que non fale, son dúas mulleres contra un pobre Bryce. Que cabrones. Aí está, o bicho. Vai joder o carrito. Vais empezar a meter hostias no carrito e a deixar sin nada. Onde está o... É que claro, morto non podes ver o mapa, eso é un fallo, penso. No, eso non mola nada, tío. Tampouco ten moito sentido que non podes ver. Total, non podes ver con eles. Menuda gracia. A este xogo debían de lle meter, como no Farmofobia, un walkie ou algo para poder falar a distancia. Un? Un Ah, walkie, walkie-talkie. sí.
pero é que moitísimas É que se che cortou un pouco. Sí, que tamén hai que entregar cada Porque cousa. estou lonxe do micro, así non se me corta, non? Ah, vale, mira que jarrón. Vamos, No, ahora xa non. Vou levar o carro, creo que puedo. E non collera eso da isca. Carallo, o vídeo que subín hoxe gustou, É logo. En TikTok, un pouco. 16.000 nun día é bastante. Boa, vendo o último que subí foi unha animalada. Intentarei ter Chavales. Que? un chulo para lunes de repo. Vale, collo eu, pero é que agora teño isto. Pero vou intentar E non pulsar. sei se me dará tempo para ter un de repo para sábado Isto de viste? e para lunes. Ao mellor subo 2 esta semana. O sea, ao mellor sábado subo un e lunes subo outro. Espectáculo! Joder, non lesme, home, mira. Precisamente o chiste é que non vos escoitedes. Sí, claro, eso sí. Pero No, un walkie pero no xogando. fasmo, Hai... Claro, que sea como no fasmo, home, cando aparece un bicho que te corte e todo eso. Eu digo cando estás vivo, un walkie para falar a distancia. Claro, pero cando aparecen os monstruos que se che corte, como no fasmo. Pesado. Está a túa cabeza rodando por aí. Ai, a miña. Hombre. É a túa. Veña, vente. Que fai, Brais? Babies. Babies. Aí está. Que debería salir correndo aí. Nos avisase antes, cabrón. Vou ver unha cousa. E ahora Cristiano Ronaldo creo que me veo a mí. É que non sei se están moi lonxe da entrega. Non o sei, tío. Pero Lucía seguramente vai hacia a entrega. Cristiano Ronaldo baixa do campo enfadado. Oh, tú con Cristiano Ronaldo. Lucy, Lucy, toma. Aquí, aquí. Pero, temos outra cabeza tamén. A quen? A outra está dentro do carro, non? Vale, está aí a entrega. Sí. Está aí a entrega, se a fan revivimos. Que me jarrón. Algo invisible. Brais! Brais! É un ingenio, mijo. Ten a mesma forma de enfadarse que é Merce, tío. Quen? David está... Que día Merce ten a mesma forma de enfadarse. Ahora. Tamén como sube carro escaleiras e o estudio. Perico de los palotes. Estás vendo a Merce? Dios mío. No, Por favor, que fajan a traje xa. é logo. Que lle pasa? Bueno, porque yo indo por riba. Encontraré a Manolete de frente. Mira que caixo que é. ¿Ves? A caixa! Bueno, así, A así caixa vive, esa! así vive. Esa caixa vale 20.000 pavos. Donde está? Vale, creo que sei chejar. Que non se mova. Non te movas, Merce. Había unha caixa que vale 20.000 pavos. Donde está? Sí, vino. Arriba, non? Era por este de aquí, no, creo que era este de aquí. Mira, aquí. Merce. Está aquí. Merece. Está perico. Merece. Está perico. Ahí. Payaso. Perico. Es non ben, home, que es normal. Vámonos a esta movida. Donde está a caixa? Creo que non coño. Collera. Ah, aquí, vale. Para, que vai chocar. Para, que vai chocar. Arrastrámola, home, arrastrámola. Cuidado, un homo. Me cago no nomo de Dios. 2.000 pavos o puto mono Pero ese. dai sale un bicho. A onde vades? É que, pero si... Ahora vai, xa cajaste. Payaso. Collete, puto. Me cago en tu puta madre. No, é que eu creo que era mellor. Mima. Un de vida. Que bicho é? Moi bien. Un de vida. Pero vai te dai. Un de vida que pase. Ven aquí.
Está. Date a volta. Acábame de seguir un que se chama Brais Cachas. Como ya fixen a 360. Correde de aquí como a perras. Correde. Es unha sala oculta, podré ir aí? Eu creo que é unha sala oculta, non? Ou igual non sei. ¡Son gilipollas! ¡Son puto subnormal! Mira, que puta raiva como matou a careta esa de merda, tío. É por aquí onde non saben falar. Donde non sabemos ler. Pero sí que sabemos banear xente, moi ben. Ah, todo. Non, me deixo. Estaba neo quente hoxe. Son como a perro de presa, Está máis quente que en Pepe, que é Flamingota, así que cuidado. Un perro de presa. Aí no que terá tao. Sodes os hijos de puta. Mira Tibran como calles con su abuelo, me cago en Dios. Simplemente magia. Y dijo, inventa, Román, inventa. Invente. Buah, Lucía vai carrelear esta partida. Brais que lle pasou? Quedou sin voz. Brais eu creo que pille semejantes cabreos que non respire. No, está chorando nunha esquina, Quen Brais. gritou así? Lucía. É moi graciosa cando grita así. Enfadades vos igual, chaval. Brais? No, Brais tía, eu? Lucía. Foi mágico cando o invisible, cando o invisible levou a Merce e Merce chorando e chamando por Brais. Hostia, se arrasou con todo o bicho ese. Me cago na puta monja, En a iglesia, amigo. Que inglesa? Que dis? É inglesa? Nada, deixo, David. Quen é inglesa? Unha chave inglesa. A monxa que quería o décimo. Dios, está... Churrón. Hola. Buenas tardes, Pobre churrón. niña. Estás sufrindo moitísimo. Ten que facer 2 extraccións elas hora, pobriña. Que chiquitita. Te dijo eu. É dicir... Espera, que iba a decir? Ah, por que cada vez que xogamos hai máis extraccións para facer? Porque antes era só un. Porque según vas subindo de nivel, cada vez hai máis. E tamén hai máis bichos, Vano complicando un pouquiño, cara. Se era un cura, al menos non iba por vos, iba por los nenos, que hijo de puta. Vaya. Mama. Mamaíña do cielo. Mamá. Quen cantaría mellor de nosos 4? David. Vai, eu creo que Cibran, Non, coño. Canto como a puto cu. Mentre non busques... Dime. O exorcismo inverso, tío, fai moitísima gracia. É buenísimo, Como? Non sabes como é un exorcismo inverso, Merce? No, como é un exorcismo inverso? Cando o cura... Como era, Cibran? Dillo ti. No, sí, ahora dilo ti, non te jodes. Como era, Cibran? Ahora dilo ti. Cando o cura... É que non me acordo, tío. Voume... Pero é suficiente, creo, Deu tempo aquí. Explicade aí no chat como é un exorcismo inverso. Cando o demo lle pide ao cura que salga dentro do neno. Mi madre. Mi madre. Cuidado, vaya burrada. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Eso está dicindo neno. Aí ven Brais. Pero donde carallo foi yo?
Pobriña, non, creo que non se dá conta que ten Le- que Iría darlle a comida aos cans. Pode ser. A esta hora. Queda solo Lucía. Sí. Hostias. Pobrinho. Si, liónelo un pouco. O bicho. Guau, como me cundí ahora mismo unha ensalada de pasta, Non me entero de xogo. Hostia, a verdade que sí, Uf. A min non moito, verdad? Te calao, que A tens Davis cundíalle unha costilla boa de churrasco. No, cundille unha barrita deso. Falando de churrasco, señores, estamos tardando en facer un churrasco, É verdad, certo, é. A ver Eu se... solamente... Unha churrascada. Eu só fago churrascos veganos. Como é un churrasco vegano, tío? Pois falas hamburguesas e pois chúpalas. Ah, bien, bien. Nas podes masticar, non se vale. O pan pode non comer, claro, pero a hamburguesa só non se pode chupar. Veño Vale. un nomo. Que boe tener o stream Veño, entre non. xogo ou counter, por Dios. Sabe que Ah, ten que xogar tirar ben, os dedos carallo. para arriba. Creo que non se dá conta que ten que pagar o... Mira os nomos. Dúas máis. Que fan os nomos? Estás escondendo Os dela? nomos non están indo por algo de valor. Como non temos nada de valor no carro. Os nomos rompen todo, tío, uns tocan pelotas. Pero pode Guau, de que teña que carrilear toda a partida Lucía, que cojones. Facilito. Aí vai, mira, todo que está no carro baño reventar. Parece Blanca Nieves e os 7 nanitos, ven para aí. Aí vamos. I go. Ni. ¡Hala! Non vivo con solución, tío. Non vivo con solución, Tía, o suicidio non é unha solución. Eso nunca é Non é solución. unha opción. 3 putas kills. Eso non... Puto chiste, 3 putas kills. Eu pensaba que era para arrancar a nave. Acabaron os amigos. As hostias. Eu toda Chile esperando para arrancar. Cago en viola. Que teño? Quero mo quitar, por favor. Toma, puma. Janei. Toma por el cubo, burros. Ahora cómo se colle esto. ¡Ay, no, no, Janei! ¡No, Janei! ¡No, Janei! ¡Toma! ¡No! ¿Qué? ¿Qué me da por mí ahora? Morreu. Teño medo de que volva. Xa non sei que pensar. Merce. Como rompo esto? Teño que romper esto. Non sei que facer, señores. Rompe eso, hijo de puta. Rompe eso, non podo coller a corona. Merce está viva, tío, fijo, fijísimo. Tío. Aí está. Aí está. Non iba a ganar porque non era capaz de coger. Ai, ¿Dónde estabas volando? increíble, non entendía nada. Que diste tanto. Eu vinche... Que pasou? Eu vinche vir do ceo como Jesucristo e flipei. Oíchedes? Que pasa? Eu vinche vir do ceo como Jesucristo e flipei. Foi boísimo. Cuidado, Espíritu Santo, tío. Estaba eu solo no round, no ring, e non había nadie máis, e vexo Merce vir de arriba volando. E dime, estou aquí. Con música... Soy el Mesías. Soy el Mesías. Con música celestial. Va, é increíble. É boísimo. É que o rollo que non sabía como carallo desfacerme da merda esa. Cibran, por que eres do mesmo color que a pizza do meu can? Cuidado. Por eso me puxen este color. Oi. É color Que vos estaba de reindo, non, fillos de puta? Que? No.
Hai un cabeza collón aquí. Que hai un cabeza collón, me cago en Dios. Mira, ven aí o cabeza testículo. Hai dous cabeza collón. Non escoitan estes, creo. Non escoitan. No, non deben escoitar. E hai un puto pato, 2 cabeza collón e un puto pato, tío. Que hai 3 cabeza collón. 3 cabeza collón. Mima, no primeiro nivel xa, Un mono. Que no. Que me das por este chispo de cartos? Un pato, mira. Ese patito. Outro cabeza collón. En palo. Ven o cabeza collón detrás túa, Cibran. Somos amigos. ¿Pero qué está ahí? ¿Dónde está? Ah. Non me jodas que vai vir hasta o puto camión a matarme, tío. Me cago en su puta cabeza de collóns. Hijo de puta. Cago en Dios, tío. Vou mexar, veño ahora, señores. Deixo aquí a este. Vou mexar, veño ahora. E Davis morto xa. Cuidado co cabeza collón, o cabeza escroto. Mire, mire como lle fago, Hai outro aquí. Mírame. Sigue. Más coño velocidad. ¿Qué pasó? Ah, suéltame. No queríamos a mí tamén por intentar salvarte. Estou morto, no. ¿Cómo estás muerto? Corre. Media vida. O pato, ven a por vos. Unha polla, por que por mí, meu? De chillar sin Chao. querer. Buah, pues mátame. Acércate máis. Estou, señores. 60. Sí, estou morto outra vez. Corona. É que che río. Cago en Dios. Escoita. Que pasa? Espera, que estoy Mira, un truque ¿dónde está? buenísimo. Atende. Bra, ¿estás preparado? Meteron aquí, sabes que no Vaya, van a buscar movidas. A ver, vou. Ahí. A ver, O puto pato que vou atropellar, macho. Cuando digas. Estou. Va, ya. Podemos, por favor... Qué salvar a desgraciados. noso hijo? Qué putos desgraciados. Que aburrida eres, Merce, divírtete un pouco. Foto. Parece que está trixando os dentes. É que con letras non mola, é con números. Hostia, os números agora. Hostia, que che deu número. Mima. Está dicindo o número inteiro. Está guapísimo. Mola moitísimo. É con... É sino isto. Non leo punto. O punto non o lee. Doce Me dá algo de vida. Sí, eu teño 80, pero 2. Toma.
Métete ahí dentro, cabrón. A ver. Pum. Ahí está. Aquí hai unha movida, Collo. É unha tacita. Colle. Vamos pasar, mientras estou morto, Cuidado. o Discord outra vez. Paso eu. Este fin de hai stream de medo, señores. Seguramente, non sei se sábado ou domingo. Seguramente sábado, vou vos avisando por Discord. Pero seguirei xogando de Mortuari, que me molou moito o último día. Aquí non hai nada. Había un diamante, pero rompemos o pato. Está bastante chulo, Sí, chamou te Lucía. Que pasa? Merci e gracias en francés. A ver. Pero, por que non lo fai tan guai? A ver. Estes tres facendo o parvo e Brais traballando. Tole... Non podo creer. Toleou el solo, non lle tocaches. Sí que toleaxe. Toleou el solo, non se pode falar diante del. No, igual sin querer, Ainda tes o Porque yo... Que estaba dis? facendo o tonto, tío. Teño un peor, Nico, non sei se biches o stream do sábado. Ai, que Por risas, aquí, tío. ven. Teño un que sona máis e jodido. Obviamente desactivo. David, díxome un paxariño que onte pegouche un tiro o vello cando volviches do baño. Foi moi bo ese. Onde estás, Merce? Foi moi bo Onde ese clip. estás? Merce? Bueno. Onde estás? Pero ten que haber cousas, joder, lo... A ver, rompeu moito o puntuario de mierda, a verdad. Hai que baixar ou abrir porta. Este xogo está moi guapo. Se actualizan e lle meten máis cousas, cuidado, Eu estuve falando outro día con Torfi e ten razón no que di, que se como ese está facendo bastante viral, seguramente lle metan Este é un moitas servidor, mierdas. non? Sí. Porque o xogo dá bastante, o xogo, o sea, tapa moitas risas, tío. Mira, o mellor dentro das É, tapillas. é divertido, verdad, Os sustos son Pasa mellores... Di. Non, le. No, pasa que Que dijo que iguala un nivel de dificultad, igual escala demasiado rápido, tío. Sí. Aquí hai un objeto, pero pasa. Mira aí aquí. Porque é difícil, o sea, chega un momento en que os bichos ni má, tío. Decía Garre, os sustos son mellores canto máis pequenos e sonoros son. O do outro día era moi largo, tes razón. Ao mellor o poño un máis corto Pato. que faga rollo... un segundo ou 2 segundos de grito. Sí, posiblemente. Hai no que levantar un pouco do suelo. Eu creo que moitas veces iguala nin grito, tío. A veces cando se che aparece un bicho así, sabes, blum, nun momento. Ten razón. Te cagas por ti. Teño que miralo. Aí vai perfecto, vai perfecto. As cabezas dos mortos parecense o típico botón de chocolate con papel como se foran mariquitas. Por que non probas que pillar as armas este de... que... Que dime? Por que non probas este que hai que... Xa está, Están as Tens que ver... cabezas das dúas, non? que traballas nunha fábrica como de cabañas ou algo así. Sí, e xa sei. Están encantadas. É gratis, Este non, ten no? boa pinta, Non sei, pero si costa pasta, creo que costa moi pouca pasta. Hai Pasa que é un... xogador solo. Hai un que me pasou Iria que vin algún clip e ese sí que me vai cagar moito. Nas pirámides. Aí está. Despois pasoche algún clip. O das pirámides, tío. Volviche dese ese xogo? Escoitade. Das pirámides? Tedes un cabeza collón detrás e vai desmorrer en 3, 2, Vámonos. 1. Vámonos. Vámonos. Pois dalle. Xa lle vin, coño. Adiós. Corre, Lucy. Mi mano, vai con un cu, chaval. ¡Los pato! Ven que te me llevo a ti, gilipollas. Salvei el gen, non sei a que. No, salvei eu dándolle a irse, cabros.
Volvemos en loco, pato, tío. Deste sin querer, ¿no? No, no, no. No. No, non lle fixen nada, de verdade. Non sei que dixo este. É a hostia o sonido saturado dunha barra de meta ao cair. Non entendo. Vamos a meter vida. Ahí está. Arriba el dinero y dame las manos. As pequenas no, o tamaño sí que importa. Arriba el dinero y dame las manos. Pobriña. Pon a revivir. A merce, pon a revivir. Que eres un cabrón, tío. ¿Dónde está? Hostia. ¿Dónde está la cabeza? Davis. ¿Qué? ¡Ah! ¡Hijo de puta! Lástima, estáche ben. Por gracioso. Estáche ben. Hijo de puta vai matar a outro. Déjame o colegón collido. Veña ahora, veña ahora. Ahora. Véxete, vídete así puteando a meu colegón, Hijo de puta. Mira como mira para escopeta. Non sei onde foi a túa cabeza. Dispareite. ¿Dónde está la cabeza de Merce? Voou. Vou Voou. pulsar a arma, pena colles. A hostia dunha barra de metal ao caer o chan. Davis. Hostia, sí, pero non ten nada que ver eso último que dixeches arriba, cabrón. Que cabrón eres. Ahora, eres aquí. Que hijos de puta, puxeronlle unha trampa nos pés en canto se mova vai na comer. Y se empujo. ¿Dónde está Merce? No la veo. Funcionou! Morrida. Jódete por malo. Por hijo de puta. Eu solamente venguei a miña colegona. ¿Dónde está la cabeza de Merce que no encuentro? Busca ahí, por. Non estaba no couso de comprar. A ver, si no revive después, pero. Está aquí. Joder. Ah, vale, pues mete ahí. Mima, non se vi, é que é moi oscuro ese color. Sí, tío. El juego debería ser... Bueno, se debería cambiar el color. ¿Por qué también? Hola. Sodes Hola. unhas personas terribles. ¿Unhas qué? Yo. Fue Davis. Fue ¿Unhas qué? Davis. En fact. ¿Decías algo? Xa sei que No, ¿decías algo? Eu non son Vai persona. Armiña, anda, vai Armiña, por favor. Casi me met... Quitoume. Quitoume que te vai dar. Veña, vamos a ¿Qué traballar. diréis? No me mates que Ai, quiero vida, curarme. espera un momento, por favor. Non mates a nadie. Bueno, era visto, Era visto. Dame que o revivo. Non hai vida. Non podes de revivir, Aquí que hai, temos un K, xa cho dixo. Ah, merda. Aquí hai unha. Perdón, Cibran. Pero bueno, deixámoslle unha de 3 a Cibran, eu tomo unha de 1. No, pero esas non están compradas, cabrón. Ai, é verdad, merda. Por eso che dixen que non mataron. Preparadevos para falta de respeto, Toma de 3 e pasa ti vida logo. Tes unha aí a izquierda logo. Preparadevos para falta de respeto. Home, está che ben. Va, qué locura Cibrinó esta, a ti de este pequeño buceo pejaban Fernón. pirola, mira. ¿Dónde estás, Cibran? Gran, algo que decir. Gírate. Gírate, Ay. hostia. ¿Qué? Ti non és máis paro porque non entrenas, non? A ver. É que eu sabía, vean que a puta escopeta dixen eu, vai a facer un chistiño de matarme. Vai a facer un chistiño de matarme. E dase conta media hora despois de que lle dixaste que había que revivir a xente para que se metera viva, xa non sei falar. Coller esta mina. Cibran, por favor, vai á escuela, anda. Falta algún por collela. Respetec, gracias pola vida aos chavales, Pillas esta mina aquí. Eu collina. Monta, A ver, sube. do mar. Sube. Ahora. Pera, non me escapes co bustelo. O capa do sexta! Tómalo unha intertoto, Cibran, acabo de descubrir unha cousa. Mirade, mirademe. A ver. Vale. Que o sonido depende, a gravedade do sonido depende de onde estés mirando. Pero xa o sabía. Mirade. Xa sabíamoslo todo xa, David. Sí,
Tío, eso, sabíamoslo todo menos ti, me parece. Joder, sempre... Chegas tarde, como siempre. ¡Oh, nena! Cuidado. Cuidado. Prima. Eu sempre... Puto Brais. Eu sempre vou con retraso, vou con lag. Pero fixo moita gracia. David, non mires atrás. Non hai nada. Pero eso xa o sabíades. Aplausos para Davis. Eu entreime ahora. Ai, Dios mío. Vai a multiópticas, hijo de puta. Está cajando aí fora. Merce este morrer. Dios-me Dios. Cuidado, cuidado. Está aí, cuidado que está aí. ¿Dónde? Estabas mirando, no salgamos. La madre que me parió, hijo de la gran puta de mierda. Todo aquí, porco! Sinto moito, Merce. Cuidado, está aquí na base, está na base. A ver se te revivimos ahora. Joder, a base está para atrás, tío. Está onde está o puto bicho. Hay que tratar de estar. Casi me matades, filhos de puta. Dixemos que estaba atrás, cabros, para que volvedes? Tiña que deixar a Merce aquí. Ah, bueno, non se podía deixar en outro momento, non que non espera. Hai que coller algo para revivir, A ver se ao fondo hai algo. All my love you. Aquí hai un garrón. Lévallo, a ver se revivimos a... Xa con esto chega, vamos. Gracias por vivirme, hostia, vamos. Hijo de puta. Qué encanto, qué barbaridad. Tremendo orquestón. Así que... Viva Rianxo. Poñer unha do... Cibran! Vouche meter o puto carro polo cu, Ojalá. Epa, non pilen. Non pilen, por favor. Cibran. O aportan ou apartan. Cibran, ven aquí. Espera, Merce. Que dígame. Hai frases. Cibran, ti non tens nada que darme? Pon aquí na caluja, dame aí. Unha collejiña. Hijo de... É un hijo de puta, É un hijo de Hijo de puta. la grandísima puta. Así teñas. Vente. Vai me dar outro, seguro. Anda. Gracias, Cibran. Nada, amiga. Hostia. Matáchela. Ai, no, pobriña. Lucía. Espera, aquí ten que haber cousas, seguro. Mira, David. Ven. Mira. Ah, David. Eu xa son inmune aos sustos. Me cago en... Onde está o cuarto? Aquí, á dereita, aquí. Me cago en... Perdóname, Lucía, por favor. Merce, telo aquí detrás. ¿Dónde? Aquí, vache comer. Me cago en Dios. Vale, perdón. No vin. Cuidado. A ver si te has cogido esto aquí arriba, tú. Como?
Tremenda notificación. ¿Qué hay arriba? No hay nada. Ahí está. En teoría, o carro, si meten o carro xa está, ¿no? Vere, vere, vere. É a xente. Sí. Vou meter o carro xa. Mira, mira, o carro. Vou meter. Veña, mete. Aquí hai un punto amarillo. Hai cousas ou non hai cousas? Aquí hai algo. Non mires, Sí. non mires. Que coño é isto? Clase del 87. Foise, non? Mira, mira, si pasa un número, mira o que fai. Si pos? Atende, Un número, mira. Cago na puta, tío. Eso xa o vin antes, Tibran. Vamos indo. Deixa eu meter. Bueno. Tarde, sí. Vale, y ahora hay que salir. Por que non manda? cago en- Por que non manda Sodes para aí? tontísimos, Podedesme, sodes por moi favor, burros. perdonar? Lucía, perdóname, Ay, mi por que ti non? madre. Sí, perdona, Ai, mi madre. Quen ten cu ten medo, 27 de vida perdidos pola cara. Revive, neniño. Hola, boas, matoume na puta porta, hijo de puta ese. Para meter ollo polo cu, hijo de puta. Vámonos, Hijo de puta. vámonos. Hijo de puta. Hijo de puta. Dillo unha vez máis. Vai nos matar. Ah, vale. De milagro, de milagro. De milagro. De milagros. De mil largos. Uf. Non fago un para facer 1000. É verdad, nunca vos enseñei o que teño aquí. No. Ui, esa frase empeza moi mal, A ver, Nunca acaba ben eso, As barritas que teño. A de perro. Mira, barrita, que barrita. teño as barritas de cereales do Decathlon. Non estás unha de dulce de leite? Barrita. Barritas. Mirad, mirad de canto teño, chaval, mirad. A ver, Barritas. Espera. Por que carallo tes unha lipo de comida na tua puta habitación? A ver. Teño máis barritas. Poñelo directo. Meto na cena. Máis barritas. Davis, teño unha duda. Teño proteína tamén. Davis, unha pregunta. Mira para aí. Unha preguntiña, amigo. Ui. Teño esta merda que non sei que é, ainda non probei. Teño leite en polvo, teño Mira. nachos, Mi madre santísima. Teño. Mira, é unha costilla de porco non terá. máis proteína e teño mantequilla de cacahuete. Unha pregunta, que é iso que ten de lado da barrita? Esas dúas cousas. Que dúas cousas. Lucía, Mira. ¿Qué? Que salto dich. Todo vai para dentro. Por que non podo rotar? Dalle co outro clic. Algo deso ten que estar caducado. Nada, non hai nada caducado. O único que está caducado é Davis. Veña. Non podo creer. Sodes tontísimos. Perfecto. Sodes tontísimos. Eu iba a quitar a morriti. Cago en Dios, non dou metido. Eu teño que meter vida, Hai vida grande aí, que sobra ou non? Hai unha grande, cuidado, Hai unha grande? Na caixa das barritas.
está. Xa está. Ando Estaba jardando as barritas, joder. Brais, non pode ser tan malo que a xente. Que ben ordenas, Davis. Eu sempre, teño todo ordenado. Deixaste o Lucía sin nada, non? Non pasa nada, non pasa nada. En serio? Hostia, que Eu va? merece dúas cousas e o carallo. Eu collí unha. No, eu collín vida, eu collín Meu vida. adapto, meu adapto. Cago na tipa No, difícil, coñeche. topa a mí, Eu solo topa a collín mí. unha, non, collín Egoísta, Solo egoísta. collín unha. Comparte. Leite en polvo é delito, pero tipo este non sabe que a leite en polvo ten a hostia de proteínas. Quen lle falta vida? Que tipo che comentou eso? Compi 3. Que cabrón, tío. Xa me jodería, compi 3. Fuera deste stream. ¿Dónde está? Non lle abras, non lle abras. Non lle abras. Non lle abrades, non lle abrades. Que? Como te Ahora qué? sientes, Como ahora te qué? sientes? Como Ahora te sientes? qué? Pasa pa dentro. Abre tú, Pódela abrir tú. Confía en ti. Tira da cadena, mira. Tirei da cadena. No! Hostia, mira un cajallón. Hola. Hola. Por favor, pero ¿qué me está Mira agarrando? cómo gira, mira qué cómo puto que gira. Ay, pobriño. É como lle das á cadena. Non sabes tirar dunha cadena, puto. Ni má. Veña, vou xogar. Xa fixe a primeira cuota. Vaise vaciar o pozo negro, din Fixe aquí. a primeira cuota, Brais. Que che pasou? De que? Ahora, non me podía mover. Home, normal. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Awimmawe, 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 De yan. jungle, de Magic Jungle. Que pasou? Unha copa do Celta. Cliquei mal. Ai, que hai. Cuidado. Meu Deus, parece un gato, macho. La madre que os parió. La madre que os parió como me tiredes ao final. Lástima, lástima, lástima. Si tú non colles o carro. É un polvo con leite tamén ten, que hijo de puta. Tira da cadena, castigado. Vaise vaciar o pozo. Eso, xolín. Copa do Celta, que é iso? Se come. Que cabróns. Ai. ¡Porco! E sabes como morreu Cibrán? Como? Un Rugrat. Iba diante miña. Correde, Abriu correde. a porta. Un Rugrat como mato. Iba diante túa? E cando abriu a porta, literalmente o tipo pegoulle un tiro na cara. Porque sí. Tuvo que pegar un susto. Que lle pasa? Está enfermo este rapaz. ¡Porco! Como mola decirlle porco ao vello, tío. Está engatusado ca lectura do chat.
Moi ben, Davis. Ti vai deixando os objetos donde os atopaches. Joder, aparecen marcados no mapa. O que non vou... Moi ben. O que non vou é... ir sin o carrito. Por lo menos aparecen marcados e despois co carrito metémolos. Eso é volver cara ao principio, si, non? No, tío. Me cago en su puta madre, tío. Me cago en Dios, voy a vomitar, tío. ¡Qué jomito, tío! Ai, como me dá a barriga. Ai, a miña barriguiña. Ai, ai, ai. Teño cajalera. Jomítelle o cego cando veña. Hola, que tal? Doeme a barriga, non te acerques. Teño unha indigestión desas. Analítica tes. Teño a indigestión. Teño a indigestión. Xa está. É por aquí? En principio no. Pero bueno, a ver que hai aquí xa. Non hai nada. Aquí nesta habitación. Un diamante. Merda, me cago en la virgen. Muy ben, Joder, vale. non pasa nada. Unha caixa forte aquí. Hai algo aí? Hai un reloj. Mete aí. É esta porta roja? Traedelle unha manzanilla a este home. Boa, recolles a Dios co carro, Vou volver para atrás, vou levar o carro. Sí, vou. Si lle das ao mapa, o carro marca o camiño. Ai, vale, estamos ao lado. Pero isto parece entrada allí mar, mi home. Pero non temos para revivir, o seu rellenaría máis, Dámoslle máis. Pero hai que tirar para diante logo. Por aquí. Vou contigo, Luz. Ui. No, está ben. Por aquí. Cando nos faltará? Buah, ainda nos queda moitísimo. Si, vou polo carro. Buah, temos 3000, casi 4, fai falta 16. É que o puto vello non se escoita, tío. Cajo na virgen. Teño aquí o camión. Aí na entrada. Ese que tuve aquí. E aquí hai algo tamén. Vale, vai que bajar, non? Sí. Collelo ti. Claro, Sí, deixa. Non sabía que giraba. Vale. Creo que dou, Teño un de 3000 ali. Está o carro aí. No, pero teño un de 3000 alá. É unha muñeca arriba, unha gordilla de... Unha copa do Celta. Está cheo de cousas aquí, vou traer o carro. Vai, trae. Merda. Arranca. Isto. Hai unha copa.
Dixo que non debe. A ver se podo meter. Déxame. Vale? Para baixar as barritas. Para que non se lle corten a rodilla. Hola, Xuepax. Bienvenido. Estuvo ofendeuse. Bryce está vivo, non me jodas. Creo que non. É quen erutou así. Escoitei a Bryce. No, temos dúas cabezas aquí, Foi no Discord, hijo de puta. Eres un hijo de puta, Bryce. Foi no... Está vindo o cejo, ¿Alguien quiere el cupón para hoy? El cupón para hoy, ¿alguien lo quiere? Hijos de puta todos. Pero onde estades? Ti estás morto, non? Vou silenciar o Discord. Trae o carrito por aquí, por aquí. Pero, espera, porque teño un rinoceronte. Aí van... Aí o vai despois de dúas cuncas o vello. Que a escopeta. Isto é caro, ten pinta de ser carísimo. Sí, é caro. Vale. Vou deixar isto aquí. E vou ver que hai na última habitación. Non lle moverías os marcos ao vello, non? No, olvídate. E se os moví non se entera que é cego. Vale, aquí. Temos para acabar o xogo. O sea, para acabar a ronda. Escoítesme. Casi nos mata o puto iPhone. Lévate esto, lévate o rinoceronte na man. Hola, le llamamos para una llamada comercial por si quiere cambiar de tarifa de teléfono. Cala a puta boca, Bryce. Me cago en tu puta madre. Señora. Colleu os mortos, entendo que si, non? Teño no carro. Eu non sei. Por que é que me parece algo marcado en verde?
xogar aquí a Davis, que tengo esto pillado. Merce tamén está aquí, entendo que sí, non? Sí, sí. Están as tres Carro, cabezas. carro, Vale, vale, sí. mira. Perdón, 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 culpa miña. Non pasa nada. Tenme que volver a axudar. Ai, xa pasa, xa pasa. Podes. Sí, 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 sí. Arriba do armario deixastes algo. Pero es mover ou que te pensas? Sí, pero se vas agachadiño non che escoita moverte. Bueno, revivir logo. Chega, chega a pasta, sí, ¿no? Si, ó. E ao lado da seguinte temos un arpa que vale 20 e pico mil. Non fai falta nada máis. Hai que moverse, ¿no? Que queden aquí, vamos a por ela. Sígueme. A ver si yo decimos. Espera. Señores, Fillo de puta. ao lado ao lado do outro punto de extracción hai un arpa de 20 e pico mil. Xa facemos a ronda. Vale. De que? Seguídeme. Un arpa. Doche vida, merce, quieta. Seguídeme. Davis, Sí. Que? unha cousiña. Vou te explicar unha cousa. O xogo non se trata de romper cousas. Trátase de vendelas, hijo de puta. 15.000 pavos perdeches ti solo, dímolo todos. Quen volve reviviu? Matábamos nos collón. Sí, home, non te Hay un jodas. objeto Ti aquí. solo no, Aquí nesta esquina. Vinde. arriba. A ver, meu. Hai que sacar unha licenciatura para coller a puta arpa esa ou que? O carallo é que chegue dunha peza. Levando a Davis, chegará en 3 ou 4 pesos. É como os muebles de Ikea. Sí, van por fascículos. Mira, está aquí o punto de entrega. E está aí a arpa. En donde? Hostia, facilito. Está me molestando o pantalón, joder. Pues quítao. Vale. Tira dela para atrás. Vai tirando, xa non bate con nada. Me cago en Dios, tío. Vou a vomitar outra vez. Me cago na puta, tío. Non te acerques. Cuidado que vomito, cuidado que vomito. Que me doe o estómago, comín kebab, joder. Ai, como doe, neniños. O Dalsi, mamá, o Dalsi. Vale, se puede esa arpa. Vale. Collede, metede aí. Sácatela. Xa está. Podes esperar un pouquiño, amigo. Eu non fun, eu estaba vomitando. Eu estaba vomitando. Que ansia. Eu estaba vomitando, eu non fun. Eso foi o leite en polvo, que hijos de puta son. Un dios. Ahí está, chachejo. Michigan, bienvenido. O bienvenida. Tú no camión, a ver canto tardan estes en chegar. A Ridder nunca vira ese en Nuco. Si, roubache as cousas.
Xa o teño visto noutros sitios, noutras partidas. Vamos a dar un rato, e se non están, doulle o botón, para meterlle expresión. Empezo a ter algo de fame, eh? Dalle a carta que tes na pantalla. Sí, os collóns. Vou esperar por eles, hombre. Ojalá che arranquen os brazos entre os 4. Tómalle unha barrita. No, que teño fame de comida, non de porcallada. As barritas non as tomo de normal, as barritas tomas... Buenas, Brais. Tomas cando vou facer deporte, joder, vou na bici, levo unha barrita, sabes? Dame fame tal, cómela e sigo andando na bici. Pero non as suelo comer, por iso teño tantas, porque duran aí... Teño comido hasta barritas caducadas, Cabrón, pero o puto Davis é increíble. Estabos esperando. Pois claro, se espera que den traballos, que locura o teu, que barbaridade. Pero para que trae de lo carrito se non nos dan nada con eso? Temos cartas. Para revivirnos. Sodes geniales. Vamos a estar a avanza dos cartas e me che meter polo cu. Sodes genitales. Genitales. Jorge Genitales. Hai que levar as grandes. Bueno, vou xenar, que morro de fame. Que é Jorge Genitales? Qué grande. No, Jorge Genitales no, Jorge Genitales. Jorge Genitales. Jorge Genitales. Lola Montero. E como facedes ahora que collistedes isto? Plato! Ahora colledes o techo, que facedes? Ir para arriba ou para baixo? Volei. Ah, para arriba, vale. Pero, que vos vou dicir? Vou xenar, vale? Si eu creo que vou parar o stream, que xa van 3 horas. Despois volvedes. Joder, como traballas? Pois... non sei, depende canto tempo me leves na... Depende cantos kilos de comida engulla. Pero... É que non sei que terei de xenar. Se teño Que un vas beso pescar? así... Vas comer salmón até o que percar antes, ou como é? Ojalá que me dera comer salmón. Salmón. Pero bueno, se veño despois xa vos aviso, vale? Vale, se ves si igual xogamos ao Rainbow despois, si fora de stream. Vale. Si vos cunde. Mira, eu Fallo. O rei Veña, Momo. logo. Veña, que aproveite. somos la bomba. Nos que facemos, logo? O Rembo é aquí? Fumadón. Facemos unha partida máis e despois cerro o stream. Non é fumadón. Como fumadón? Veña, damos a siguiente. É de tirazos. É de tiros. Sí. Veñen os tipos e fanche así. Pero... Fallei. Eres tontísimo. máis difícil que o Valorant, non? Bastante máis. No, bueno, técnicamente, o sea, táctica... Non compramos nada, cabrón. Vaya. Eu dillo botón, metichedes máis cousas, cabróns. E pa que lle das o de irse? Porque eu deralle xa vender e metichedes máis cousas. Cajo no Dios que vos deu. Eu deralle o botón de vender e debichedes de meter algo mal que se cancelou a venta, joder. Matounos a todos. Ten que ir cazar o jabalí, por eso tarda. Matounos A mí non me matou. Mima, a tomar polo. Hijo de puta este. Eu? Eu non, Oh, Pa que lle das carse ao botón de marchar ao camión? Meu, eu... Escoítasme. Si, escoítate. Eu deralle a vender objetos. Meter a todo... E si ves que non se venderon, por que lle das ao camión? Porque dinlle a vender e marchei a darlle ao camión. Pensei que se vendían. E Lucía? Lucía foise, dixo que iba a cenar. Ah, vale, pois xogamos esta e... hostia. Mira, David. Que? Mira, acaba de... Aquí o teu colegón o Lucas. Leoche. Lucas VG9, dixo, mira. Fallar é típico de Cibran, sin tilde. Vexo que por faltar o respeto sí, pero estudiar na escola, poquito. A puntería non é o del.
Explícalle ti a Lucas co que teño puntería, Davis. Explícalle ti. Pois Cibran ten puntería. Explícalle, por favor. Así. ¡Ah! Mima, que traballador es Bryce, chaval. Mentras baneo al... Rapaces, 44.000. Mentras baneo al gen xa Cibran... 44.000. Oye, gracias, compi, por ese Prime. Voy a quitar o baneo, me. Compi 3 acaba de suscribirse. Voy a quitar o baneo. Sabes quen é compi? Quen é compi? Quen pode ser compi, David? Pensa. A ver, blanco en botella. Espera, Lucas... VG... E a rastro non damos levado. No. Creo que lle quitei o baneo. Que crees? É o chaval de outro día? Ese mismo. Anxo! Sí, Anxo. Moitas gracias, Anxo, por pagarme as patacas. Iba a pagalas eu e cando... cando me din conta estaban pagadas. Deboche unhas patacas. Davis, pensa un pouco. Quen pode ser compi? Deixa, non lle dá pa máis. Non é Anxo. Non é Anxo, meu. Pois estádesme vacilando, hijos de puta. A ver, Como caralho non te das conta? douche unha pista. Ao seu nombre... É fácil. Igual é de muller. Igual. É fácil de saberlo. Así. Non seas cabrón. Agarra a tatua que me vai caer no chan. Vale. É Lucía, non? A boas horas. Davis, enorme. Vamos, Davis. Ai, ches, como non te contratou a FBI? Porque, madre mía, Que pasa? Imos poñer a tatua de punto de todo ou que? A ver. Bueno, que, Davis? Axudes? Empujade, joder. Tira... Que faz? 4.000 menos. É que eres putamente retrasado mental. Me cago en diola co tipo de Cristo, tío. Non é máis tonto porque non entrena este chaval, Como va a subir? Se non temos forza para subirlo, hijo de puta. Mira, estou tirando para arriba. Queres axudar a calar a puta boca? Subimos las escaleras. No. Estás que ben? Morreu? Ojalá morrera. Puto tonto dos collos. A ver. Tira. 2000 menos. Eu non toquei, No. E dixeche, tira. Tira ti, non tiro eu. Non sentou tirando. Ah, claro, pero entonces si tiro e non vai... Sabedes que podes empujar así, sin tocalo? Sí, sobre todo se non calle pola porta. Ti unhas hostias, eran pouco, Para. Mima! Pero con que bateu agora? Eu creo que non é para arrastrar, pero estámoslo arrastrando e, claro, perde cartos. E despois son eu o ingeniero, iches. Bueno, Cuidado! Igual se miramos un pouquinho por endemos, David. Se eres tío non estou tocando nel, hijo de puta. No, eu antes non estaba tocando nele, Pois se non tocades ningún non ven, coño. Cuidado! Métele rápido, por Dios! Que me quedé atascado. Mima. Está, ¿no? Vale. Aí está. Cuidado, Cuidado, tela. Vale, xa pillei o de compi. Antes dixo da leite condensada el, non? Ela. Que cabrona. Sí. O da leite en polvo. Cuidado. Ai, ches. Y nas carreiras ya as faceles, pero ganar non ganas porque rápido eres, precisamente, Hijo de puta. Igual vai con delay. Bota aquí, niño. Espera que hai outra cousa aquí. Un ollo do que non ve. Xa está. E fois? Non sei. Sí que se foi.
¿Hay algo aquí? No. Sí. Esto vale cartos, ¿Qué pasará si se rompe esto? Nunca vi romper unha destas. A mellor explota ou algo. Sabe que está David metendo cousas. Aí está. Quedé atascado. Quedé atascado. Non me podo mover. Aí está, xa está. Aí está, aí está, aí está. Corre, corre, Davis, corre. No, Tiro, tiro, tiro. Ah, vale, sí que tiña razón, sí que tiña que correr, sí. No, queda un, pero bueno. Mete aí. Ahora somos rapidísimos, chaval. Ahora somos expertos en extraccións. ¿Y esa música? E aí arriba. Vale, aquí arriba era a sala de antes, onde estaba o coso tocho. Había un jarronazo ali arriba. Isto quita vida, non podo facer isto moito. Pois marcho. A ver si chego onde están eles. Con isto. Isto parece que pesa moito, pero non pesa tanto. Podo levantalo fácil. Que cabróns. Ah, vale, pensei que... Estades? Estades aí, señores? Sí, é por aquí. Por aquí e subes as escaleiras esas da esquerda. Tes aí o carro diante, Davis. Bueno, Non fai falta. non fai o que queiras. Pero non sube. Aí está. Por que levanto a cabeza na vida real? Son gilipollas. Aí está. Hostia, faste daño, non saltes desde arriba, Cuidado. Perdón. Perdón. Cago no tipo. Perdón. Que fajo, señores? Merdas. Cibran, cuidado, Cibran, cuidado. Cibran. Hijos de puta. Esa cabeza escoita, porque Bryce está gritando e aí parece que non escoita. Solo che ve. Está mirando para a porta, Cibran. Papoute galloso. Que hijo de puta. Sí me escoita, ¿no? Sí, a mí se me parecía. Hola. É David? Morreu. Dalle ben, por favor. A cabeza? Vale, estou no medio. Aí na habitación do lado, creo. Ten orellas así que debe escoitar. Eso non significa nada, podes ter orellas e ser sordo. David, non te preocupes que non ten valor. Joder puta. Pois o que vos contaba, non sei se
subir un vídeo o sábado e outro o lunes. O do sábado menos bo que o do lunes. O do lunes vai ser épico, creo. Voume currar ben para que o do lunes sea épico, a ver si sale algo chulo. Igual solo subo do lunes e pista, Ten orellas, así que debe escoitar. Eso xa lo antes. Ábrete máis lento, si queres. Los dos. Aquí igual saturo moito, porque os dous serían de rep. Xa verei que fago. Xa o decidirei despois. Aí vai, unha cabeza das que explotan. Un chaval listo, Pois xogades en Play? Este xogo non hai en Play. Estou xogando en... Ahora mesmo estou xogando en un ordenador. Gibran. O Rainbow en Play. O Rainbow en Play. Pero bueno, tamén o temos en ordenador e hai crossplay. Entonces actualmente é o mismo xogar en ordenador que en Play. Ao mellor o lunes hai stream, pode ser que de Rainbow, para así para variar, sabes? Porque senón que vamos este xogo tamén e non en plan. Probaches as barritas de plátano do Gadis? Non suelo ir moito ao Gadis, Casi non vou ao Gadis. Donde máis vou é ao Mercadona. Vaya dos quedan. Son os desgraciados. Que ben o pasei hoxe, O Rainbow é o mellor. Enorme. A ti é para darche un premio, pero destes tochos, Quería saltar hacia aquela esquina, tío. E mira que che dixen antes que saltar fai daño. Pero que terá que ver? Se antes que a puta merda esa verde non morríamos. Depende da altura que vayas. Si caes moi alto... Pero que altura? Ti sabes o que fixen? 20, si, meteches na merda e taches disparado para arriba. Para coller un objeto que estaba arriba. Eu antes saltei e fixeme daño aí. Pero así como duda tonta, ti de onde es? Do medio do monte. Que vas? Son de cerca de Santiago. E ti? Cibran, espabila. Cibran, non o máis tonto porque non entrena. Aí está sonando a baneo eso, Espera. E sempre queda Brai solo. Eu de Carballo. Cibran guapo. Espera. Cando queiras damos unha volta na moto. Eu nunca subí nunha moto, Só encontro cousas que valen merda. É máis merda. E tomamos unhas cervezas, bro. Estame vacilando, Lucía. Outro anillo aí. Cibran non se apellidará Blanco. No. Davis es biciclista, correcto. O leite en polvo... Diamante que reventou, que todo que estou con... Obviamente. Como eres en Instagram, Lucía? Moi bo sitio para que poñen isto. Envíame un mensaje. Son as putas bombas esas. Que mierda foi eso? Cibran. Hostia, que guapa esta bicicleta, tío. O sea, por que digo que si estou morto? Creo que non sabe que estás morto. Cibran. Oh, claro. Estaba me rindo de ti. Ahora entendimos de Cibran non se apellidra Blanco. A verdade é que estaba unha referencia, 12 de 10. Non o pillei. Pues é moi boa, Hilou fino aí, Hilou fino, señores. Explícame. A ver, ti sabes como morreu o Carrero Blanco? Vale, joder, é moi enrevesado,
É boísimo. É boísimo, pero cuidado, Boísimo. Fino, señores. Quen foi o autor dese comentario tan bo? Porque non me deixan máis que facer isto, senón tatuaríame isto no peito. Ala, va. No peito mo tatuado, facilito ademais, Non era por aquí. Liei. Joder. Joder. Escutáchelo. Sí. Oye, Oye, O primeiro foi Carrera Blanca e o segundo fun eu. ahora no. Con que cara ha dicho que? É que vais a sacar a puta ronda o puto Brais solo, Itch. Leva de 13.000. Dixen eu antes ao entrar a esta puta habitación. Atento ao WhatsApp un momento. Vou. Tal cual. A ver, vai che facer gracia, fío. Collero o carro outra vez. Pero fijísimo que che vai facer gracia. Parecemos coitar antes a alguén por aí. El primer astronauta... Joder, que hijos de Ou puta. algo. Era o chiste que ibas a decir outro día e non o podías decir? Non me acordo xa. E aquí arriba. A ver... Ai, que maravilla. Vale, podes abrir. Joder. Non che gustou? Non o pillo. Explícame Meu, modo. leo todo. Vámonos, anda. Ábreo. É unha foto, non? Abrí, non? Sí. Hostia, pois mira todo o que pon, meu. Ah, por que non ves o mensaje? Home, ti es parvo. Espera, non me din conta. Agora vas a entender. Ora douche o contexto que che falo. Pues non sei onde había máis cousas, Cando... Aí está, pasaches, non? Ah, bueno, vale. Non sabía que se podía enviar eso. É gracioso, Sí. E aí, a ver aquí. É un punto... Mima, pero ese gigante, ¿no? Hostias. A ver se podo arrastrar. Vai morrer, como a ti. Pero por que me tirou para outro lado? Mi má que sale lle ven todo, tío. Que tira a un sitio aleatorio? Ves, ese é o que lle facer eu. Sí, pero el fixo ben e ti non. El está vivo e ti morto. Sí, bueno. É un morrín como un auténtico Champions. Son o máis... Davis, acordaste de nós cando te codes con Illo Juan? Eu nunca vos olvidarei algo. A ver, que ripa aí? Como que te vas codear con ella, Juan? Será que nos codearemos? Correcto, eu a Cibran non o deixo, Eu son como un DLC. Tienes un lugar inscrito, son o teu DLC. Esa é a cousa máis bonita que me dixeron nunca. Puta madre. Son o teu DLC. Aí está, encontrouche! Como a mí intentando subir. Morriche como a mí, vale. Ten unha señal que te dixe. Ainda por riba un puto detective, tío. E hai unha escoba aí das caras, non a biches? No, non a vi. Estaba aí. Era o puto objeto que me salía marcado, tío. Hai que ser retrasado mental. Por eso repetí en bachillar. Pues, se non repetir en bachillar, fijo que encontrado. Saltando así normal, sin meterme no cubo. Igual se saca. Está aí, é que eu creo que pode saltar correndo, incluso. No. Joder. En serio non se chega. Co que me gusta cando dice Briño Geoños. Se chega. Como me la Brais falando consigo mesmo. Brais, se fora streamer, sería a puta hostia. Boa, tío, eu suscribo a él o resto da miña vida. Eu tatúo o seu nick no peito. Eu, xusto debaixo do de Cibran non se apellidará Blanco. Que gracia me fixo, tío. Que ben hilado, moi orgulloso dese chaval. Ese chaval vai chegar leixos na vida, Rapaces, os únicos... Máis que outro que a explosión. Son as de saltar. Moito máis, ó. Non hai bomba que lle faga voar tan alto como vai chegar ele. Eu creo que nos poñemos a xogar a un simulador de traballar, chaval, e o puto Brais rebenta o xogo. Los hermanos Calavera.
É parvísimo, tío. Apartade, coño. Ai, mamá. Que suerte ten, non lle reventaron o carrito, tío. Isto é unha destas, tío. Ai, Dios mío. Que soniño. Estades preparados para o sábado, non, cabrones? Talle botar a bronca aos bichos como se fora del boss. Pouco mal e ben santa compaña, non campaña, cabrón. A santa campaña. A campaña do COD, a nova. A campaña de exilar. Que pasa el sábado? Stream de Xogo de Medo, de Mortuari. 6.000 puntos, que toco o sábado? Eso mismo, stream de Xogo de Medo. Ai, xa estuve que non vía nada. Con alertas que me asustan. Sodes uns hijos de puta. A que hora? A ver, non sei se sábado ou domingo, avisareivos polo Discord. Seguramente sábado. A partir das 8 ou así, 8 e pico, 9. 8. Prepara o pañal. Que cabrona. Regalas cartos, si, non os teño eu como para regalarlles os demais. Sabes que me acabo de reaccionar a unha historia e Juan non te partes o cu. Non fai falta decir nombres, non? Sí, dixo xo despois. Dimo por WhatsApp. Hostia, aí xa me colledes que teño que tocar a orquesta. Que orquesta? Bueno, home, estarei eu solo, xogando un xogo de medo desde as 8, seguramente hasta as 12. Non hai tal. Bueno. Era o que me faltaba, amigo. No. Un conocido. Cotilleos de la vida. Eu toco de noite que cando se fan as festas. Quen toca de noite? Mondarizano. Xa me acordo ni onde está. Escoitaseme ben a esta distancia do micro, igual un pouco baixo, non? Escoitas che ben. E o audio do xogo escoitase ben. Sí. Sí, como rastreo este. Eu toco de noite... eso xolín, está ben. Se escucha ben, vale. Xa me dá, non? Estase sacando o puto rabo, o puto Brais, xogando isto. Como sempre, o mítico que fai el. Bueno, xa me contas despois, tío. Eso xolín... O único malo de que cando somos varios e xogamos así un xogo de medo, ou de medo non, coño, un xogo como este que non ten pantallas de carga ni nada, teño pouco tempo para ler o chat, sabes? Porque é normal, sabes? Estou atento ao xogo, non separo o xogo en ningún momento. Non é como no Rainbow. Brais podería xogar en solitario o xogo, sería o mismo. Sí, pero non tería o amor que ten... A ni non pasaría tan ben. Se algún día falla o cantante, que chamen a Cibrans, se paga ben. As 8 é moi cedo, pa cando chegue a casa xa acabades. É igual. Deime conta, sí. Xa, pero é que ainda non teño claro se o sábado ou o domingo. Ao mellor é domingo, Seguramente o sábado, porque se vicio o domingo, quero o lunes tamén teño que facer stream. Bueno, teño. Fajo se me sale dos collóns. Aí está. Moitas gracias, señor Brais. Cuidado. Non se matou porque Dios non quixo. Veñen todos a por min. Non podo correr, morro, Cibrán. Seguiume. Hai que ir pa a nave solo.
Xa estamos cerca, veña, que o conseguimos. Total, po que decimos, yo solo sé que el domingo a las 8 de la mañana hay carrera de Fórmula 1. Buenas, Novita, ¿qué tal? Chegas algo tarde, imos cerrar ahora en breves. Por aquí no, sí. A ver se rinde o Aston... Ah, bueno, eso é de Fórmula 1. Cibrán se apellida Blanco. No. Era un chiste antes. Ahora veo desde el principio. O sábado Novita hai stream de medo, seguramente, a eso das 8. Non, home, era polo chiste do reel que subín hoxe. Do de Carrero Blanco. Porque morreu antes no xogo dunha explosión. E preguntaronlle eso. A ver. Sigue vos un. Nadie menciona que Carrero Blanco foi o primeiro astronauta español. Eso xa dixeron antes. Sí, xa dixeron antes. Carrero Blanco... Yo lo dije antes, sí. Pois nada, señores, vou parar o stream, vale? E ir a comer algo, e despois xogamos o Rainbow en... out of stream, ou como se diga, vale? Perfecto. Veño nun ratiño. A ver si puedo cambiar aquí a esto. E nada, vémonos o sábado, vamos facer un raid, señores. A ver quen está por aquí. Vamos a facer, veña, a Torfi, que fai moito que non lle facemos. Pasadevos a saludar. Pasadevos a saludar e nada, vémonos o sábado, vale? Avísovos polo Discord, que non o teña, paso vos o Discord. E moitas gracias por estar a todos. Veña, un saludo, señores. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought